streaming e tamén os que se conectarán no futuro, porque xa vedes, e iso hai que advertilo sempre, que todo se transmite en directo, pero tamén todo se grava para logo poder visitar continuamente pois, os relatorios, non? Dentro das persoas que quixera saudar, salvadas as distancias e pasados todas as augas do océano, supoño que en algún momento Natalia se conectará connosco, se non hoxe outro día, e quería mandarlle un cariñosísimo recordo. E tamén gratitude a moita que lle debemos. Ben, continuamos co noso periplo de revisando a nosa arte, un ciclo que, bueno, se concebiu nun momento cun treito temporal determinado, pero logo fomos dándolle outro carácter e outro, e este periplo que xa continúa há varios anos, e hoxe tócanos parar en Amparo Segarra. Acompáñame na mesa, e eles van tomar a palabra porque só quería saudar, acompáñame na mesa Paula Cabaleiro, que é a coordinadora da sección de artes, sempre me equivoco, artes, Creación e artes visuais contemporáneas. Ben, Non é fácil. sí, porque eu que son gramática, aí hai como unha especie de coordinación un tanto asimétrica, debo decir, pero bueno. Entón, creación e artes visuais contemporáneas, e tamén acompaña Eduardo, que realmente organiza desde dentro da sección, é a persoa encargada de coordinar a sesión de hoxe, de levála a bo cabo, como non esperamos menos dele. Falarán nesta orde e deixolle xa a palabra a eles. Moi boa tarde a todas e a todos. Bueno, grazas, presidenta, por acompañarnos nesta apertura e por apoiar sempre o traballo desta sección nunha xornada máis. Bueno, eu vou a ser moi breve. En calidade de coordinadora desta sección, hoxe quería agradecer dun xeito moi especial a Eduardo Baliña por seu traballo coidadoso e rigoroso nesta coordinación, e as poñentes que hoxe nos acompañan, que, bueno, que acolleran o convite, a Carmen Gaitán Salinas, Rosario Sarmiento, que ademais foi compañeira ata fai moi pouquiño desta sección, Lorena Rodríguez e Susana Cendán, e ademais o propio Edu tamén vai a ter un papel activo durante toda a xornada. Revisando a nosa arte, como ben dixo a presidenta, leva xa moitos anos acompañándonos, foi sumando moitos nomes de artistas relevantes na nosa cultura galega. Aproveito para convidarvos a seguinte xornada que promove esta sección, que é o día 7 de abril, no Marco de Vigo. Facemos unha xornada certamente especial, unha homenaxe a Alberto González Alegre, que tanto tamén fixo por todos os artistas galegos, cos seus textos, cos seus comisariados e coa súa crítica. Entón, bueno, queríamos dende a sección e dentro do Consello da Cultura Galega renderlle unha homenaxe. E teremos tamén moi pronto tamén xa publicadas algunhas xornadas dentro deste mesmo ciclo de Revisando a Nosa Arte. Pero sí que é certo que últimamente estamos intentando poñer o foco tamén en moitas mulleres artistas, porque é certo que este ciclo no seu comezo estaba máis masculinizado, precisamente porque naceu un pouco con unha xeración de artistas onde as mulleres estaban menos presentes, e Amparo Segarra merecía unha xornada como a de hoxe, non somente para poñela en valor, ademais tamén eu penso que para que moita xente tamén acuda á Fundación Granela a consultar toda a súa obra tan interesante, tan renovadora, tan innovadora, aínda a día de hoxe. Así que, bueno, pola miña banda agradecervos a todas e a todos vos que nos acompañedes. Xa dou paso a Eduardo Baliña para que fale da xornada. Ben, pois boa tarde a todas e a todos, a todes. Xa retomo o que decían Rosario e Paula, e realmente cando se propuxo a xornada estaba Rosario tamén daquela na sección, e foi unánime poder levala adiante. É verdade que para coordinar a xornada houbo certas dificultades, porque unha das cuestións importantes dentro de Amparo Segarra que hai que destacar é que a maioría das persoas que investigaron o traballo de Amparo e que traballaron con Amparo dende diferentes perspectivas son todas mulleres, prácticamente todas son mulleres.
Entón, eu o que quería facer cando se aceptou esta proposta e cando quería dar unha visión máis complementaria de Amparo, quería que as persoas que estiveran presentes pois de certo xeito traballaran con ela dende diferentes perspectivas, dende, como era o caso de Carmen Gaitán, investigadora, que ten unha relación directa coa Fundación, unha relación, non vou a decir familiar, pero prácticamente polas súas investigacións que nos últimos anos son ademais como moi prolíficas e que aparte xa estaban as súas publicacións que falaremos agora cando presentemos a conferencia que xa as tiñamos como de referencia. E logo tamén a cuestión curatorial. Rosario é unha persoa que tamén ten unha vinculación moi forte ca Fundación Granel e con un vínculo especial con Amparo, porque además temos un vínculo especial os dous con Amparo, porque temos como esa relación casi agarimosa e de recuperar o legado de Amparo, que non quero adiantar tampouco moitos conceptos nin moitas cuestións, porque sei que as vades a falar agora e non quero tampouco entrometerme no que son os discursos que vamos a tratar. No caso de Susana Cendán, a parte das súas investigacións e dos traballos dende a prensa escrita, da crítica de arte, ela xa fixera moitos traballos tamén en relación coa Fundación, e despois había unha peza clave que tiña que estar, que Lorena, miña compañeira, restauradora e conservadora das fundacións e das coleccións da Fundación Granel, porque é a persoa que convive co traballo de Amparo diariamente e que é a persoa que máis sabe como hai que conservar ese legado e como se constitúe esa colección. Dentro do que é todo o que está na Fundación Granel, que non é todo o traballo de Amparo, porque sabedes que parte do material está disperso. Despois, pouco a pouco, a medida que vayamos facendo as presentacións, iremos, e no debate final que vamos a ter, pois falaremos de outras cuestións relacionadas, como é pois, a vinculación con Eugenio Granel, o tema da recuperación, tamén cales foron as súas exposicións, cal é a súa trayectoria expositiva e cal é a súa aportación dende a plástica, do collage, pero sobre todo esa visión feminina e feminista que é tan importante e que estamos aquí tamén para reivindicar, tendo en conta que esta é a primeira xornada que se adica exclusivamente a Amparo Segarra, porque non se fixo ningún anteriormente, non? Tamén falaremos das publicacións e de todos os traballos de investigación que existen hasta o momento de Amparo, non? Entón, eso, sen máis preámbulo, pois xa empezaríamos coa ponencia de Carmen Gaitán e despois, cando rematemos, bueno, temos unha serie de unha pequena película que quería poñer eu tamén, de Granel, na que sale Amparo, que supoño que tamén a vades tratar agora nas ponencias, e tamén un PowerPoint que fixemos na Granel co equipo de prácticas, que estou moi agradecido, que están aquí, que son Carmen Ramos, Xoana Rubalcaba e Marta Cao, que me axudaron moito tamén para poder desenvolver a xornada, non? Como ese apoio como tan importante dentro da Fundación. Bueno, e todas as compañeras e compañeros da Fundación que están aquí. Sen máis, creo que xa damos paso a Carmen, sí. Gracias, Charo. Eu que tiña que estar así. Xa me dixo. Ah, sí, sí. Pois facemos agora. Sí.
Gracias, Carmen. Carmen, veño para aquí. Sí. Y tienes todo ahí ya preparado. Echa un poquito de agua ahora. Sí, echa. A ti esto te parece bien. Como un artista vanguardista por derecho propio y no la sombra de Granel. Queda un poco radical. A mí me parece bien. Lo digo. A mí me parece bien. Vale. Vosotros sois la fundación. Bueno, pues lo voy a decir. Bueno, pues comenzamos a xornada coa ponencia de Carmen Gaitán Salinas, que é científica titular do Departamento de Historia de Arte e Patrimonio do Instituto de Historia do CSIC, doutora en Historia Contemporánea. A súa investigación centrase en arte contemporánea dende unha perspectiva feminista, con especial atención ás artistas, os exilios e as conexións culturais transatlánticas entre España e Latinoamérica no século XX. Que pasou? Que el cable está encima del ratón. Bueno, é autora de numerosos traballos sobre historia da arte e xénero, entre os que destaca as artistas do exilio republicano español, o refuxio latinoamericano, publicado en cátedra no ano 2019, onde analiza profundamente a produción de Amparo Segarra durante o exilio no Caribe e Norteamérica. Ademais, Carmen dirixe o proxecto de investigación Facedoras de Cultura, conexións e intercambios artísticos transatlánticos no século XX. Combina investigación académica cunha activa labor editorial e de transferencia de divulgación científica. Carmen ubica a Amparo Segarra como un artista vanguardista por dereito propio e non a sombra de Granel. Aborda como Amparo Segarra utilizou a técnica do collage e a fotomontaxe dende os anos 50 ata os anos 80 para deconstruir a imaxe da muller imposta pola sociedade, creando un discurso feminista que denunciaba a desigualdade de xénero. Xa sen máis presentación, Carmen. Estupendo, muchísimas gracias. Gracias. Muchísimas gracias, Edu. Bueno, buenas tardes a todas y todos. Muchísimas gracias por estar aquí esta tarde. Muchísimas gracias, Eduardo Baliña, por tu presentación. En primer lugar, quiero disculparme porque creo que voy a ser la única persona que no puede hablar en gallego esta tarde, así que me disculpo por ello, pero a cambio tendréis un acento andaluz. Así que... Quisiera comenzar expresando mi agradecimiento, por supuesto, al Consello da Cultura Galega por la invitación a inaugurar esta jornada, ¿no? Así como por las instituciones y personas, especialmente a Paula Cabaleiro, que lo han hecho posible, ¿no? Que hacen posible este encuentro dedicado a la figura de Amparo Segarra. Es para mí, de verdad, un verdadero honor abrir esta jornada que, como bien acabáis de decir en esta presentación, es la primera dedicada, propiamente dicho, a la figura de Amparo Segarra, ¿no? Y en la que, a lo demás, voy a tener la oportunidad de compartirla pues, con investigadores e investigadoras que van a hablar de Segarra, ¿no? Cuya trayectoria pues, nos permite pensar desde múltiples perspectivas la relación entre arte, exilio y también memoria. Quisiera agradecer, además, muy especialmente a la Fundación Granel y a todo su equipo, sobre todo a Lorena Rodríguez y a María Pita, ¿no? Por su ayuda en esta investigación, ya desde el año 2014, creo que fue la primera vez, o 2013, que creo que fue la primera vez que vine a la Fundación Granel, y luego más reiteradamente en los últimos años que he podido volver a retomar esta investigación, ¿no? Así, pues, por todo el trabajo de conservación que hacen y de difusión en torno a la figura de Eugenio Granel y de Amparo Segarra. En este sentido, pues me gustaría agradecer también muy especialmente o en particular a Eduardo Baliña, conservador jefe, ¿no? de la Fundación y comisario pues, de numerosas iniciativas dedicadas a recuperar la figura de Segarra, como por ejemplo la en que nos encontramos hoy, cuya labor pues, ha contribuido decisivamente a reactivar el interés por su obra y por su trayectoria.
Por supuesto, pues también quiero agradecer al Consello de Cultura Galega que nos acoja hoy aquí en este espléndido edificio, ¿no?, el Pazo de Rasoy, si lo digo bien, pues para celebrar esta jornada. Para comprender mejor la trayectoria de Amparo Segarra, conviene situarla en el marco más amplio de los estudios sobre el exilio republicano, ¿no? Y es que el análisis de las prácticas culturales de este fenómeno ha privilegiado con frecuencia aquellas trayectorias que lograron insertarse en circuitos internacionales de reconocimiento. Exposiciones, premios y redes intelectuales, ¿no?, pues han servido tradicionalmente para reconstruir esa cartografía de una diáspora artística que encontró en América nuevos espacios de proyección, y muy concretamente en América Latina, ¿no? Sin embargo, esta narrativa tiende a concentrarse en aquellas trayectorias que generaron producciones que fueron visibilizadas en el campo artístico hegemónico, dejando en un segundo plano otras que, aun siendo públicas o muy extensas en el tiempo, no accedieron al mismo régimen de legitimación. En este contexto se sitúa la figura de Amparo Segarra, que nace en Valencia en 1915 y fallece en Madrid en 2007, cuya trayectoria pues, permite iluminar precisamente algunas de esas prácticas culturales menos visibles. Para comprenderla mejor, conviene detenerse brevemente en su biografía, ya que nos posibilita entender desde qué lugar la artista construye su mirada y su práctica creativa. Segarra fue, además, una creadora transnacional, ¿no? Esto es una mujer que vivió en tránsito y cuya obra se escribe en una experiencia marcada por el exilio y el desarraigo. Como ya he dicho, Amparo Segarra, de origen valenciano, presenció desde joven las fracturas políticas y culturales del siglo XX, fue exiliada tras la Guerra Civil Española, ¿no?, que le sobrevino pues, estando en Barbastro, abandonó el país con su hijo pequeño Elton, que tenía ya entonces unos 2 años y que fue fruto de su primer matrimonio con el militar republicano Miguel Anglada, y cruzando a pie los Pirineos, se embarcó en un viaje del que dejó un vívido testimonio en un texto que hace un momento Rosario y yo recordábamos, ¿no?, de la Guerra Civil ha terminado. Su intención era establecerse en un primer momento en Francia, que era el país en el que había cursado parte de sus estudios en la capital y que gracias a ello hablaba un francés muy fluido, pero allí solamente residió durante algún tiempo en Bernay-les-Bains y después en la Ciudad de la Luz, ¿no?, en París. Finalmente se embarcó en el vapor La Salle para trasladarse a República Dominicana, donde se divorció y donde contrajo matrimonio con el pintor gallego Eugenio Fernández Granell, al que había conocido precisamente en el viaje en el barco, ¿no?, y en el tren, con el que compartió pues, vida y proyectos, y tuvo a su hija Natalia, que también se ha mencionado aquí, en 1941. Después de la República Dominicana, pues la pareja se trasladó a Guatemala, a Puerto Rico, a Estados Unidos, antes de regresar definitivamente a España. A lo largo de todo ese tiempo, y aquí en la diapositiva tienen pues, algunas imágenes de esos inicios y un mapa que yo he trazado un poco así, pero con todos esos trayectos, ¿no? A lo largo de todo ese tiempo y en los numerosos destinos por los que pasaron, Segarra, más allá de su papel como apoyo al entorno familiar y a la trayectoria profesional de Granell, ¿no?, desarrolló una prolongada actividad entre ámbitos diferenciados. Por una parte el teatro, desde los años 40 en Santo Domingo, luego en Puerto Rico y finalmente en Estados Unidos. Por otro lado, el sector de la confección en Nueva York, como veremos a continuación, ¿no?, y una producción de collage iniciados en 1952 y mantenida hasta el final de su vida. Mujer de origen burgués, ¿no?, Segarra no había tenido inicialmente una formación artística arreglada ni una vinculación directa con el mundo del arte. Sus estudios transcurrieron en Francia, como ya he comentado, ¿no?, donde su madre tenía familia en París, y su interés por el arte se desarrollaría muy posteriormente, en gran medida gracias a ese encuentro con Granell, ¿no?, y también gracias al contexto cultural en el que ambos se movieron durante el exilio. Allí comenzaría a vincularse al ámbito creativo a través del mundo escénico, llevando a cabo una intensa actividad. Una de sus primeras intervenciones documentadas tuvo lugar hacia 1941 con la elaboración de los trajes para el Teatro de Guiñol del Instituto Escuela de Santo Domingo, que había sido fundado por su amiga Guillermina Medrano de Supervía. En esa ocasión se representó Tristán e Isolda, de Alberto Paz, ¿no?, mientras que Granell, pues, en aquel momento llevó a cabo la escenografía. Poco después, Segarra ejecutó el vestuario diseñado por Tomás Auñón para la obra teatral La viuda de Padilla, que era una tragedia entre actos del escritor Francisco Martínez de la Rosa y que fue representada en 1944 por el Teatro Universitario en las ruinas del antiguo convento de San Francisco, que era en la entonces denominada Ciudad Trujillo.
Sin embargo, el contexto dictatorial de esta ciudad, ¿no? de este país, pues bueno, les obligó de nuevo el matrimonio Granel-Segarra a desplazarse en esta ocasión a Puerto Rico. La isla ofrecía entonces un ambiente cultural particularmente receptivo para los intelectuales y los artistas exiliados. Me voy a retrotraer un poquito atrás, pero bueno, creo que es interesante para comprender esa situación, ¿no? Y es que tras la Guerra Hispanoamericana de 1898, Puerto Rico había pasado a la órbita estadounidense y esto implicó pues, una serie de transformaciones profundas en el sistema educativo. La Universidad de Puerto Rico se separó del Departamento de Instrucción en 1924 y amplió su programación en artes y ciencias. Según la investigadora María del Pilar González Lamela, que ha investigado esta parte y el contexto del exilio en Puerto Rico muy intensamente, ¿no? El interés por lo hispánico se generó en ese contexto a partir de un sentimiento cultural histórico que coincidió con lo que se ha denominado el Spanish Revival. En 1926, además, llegaba Federico de Onís a la isla por primera vez y en 1927 se creó el Departamento de Estudios Hispánicos. Durante las siguientes décadas se consolidaron diversas corrientes culturales, la hispanista, la nacionalista criolla y la norteamericana, que de alguna manera iban a convivir en ese panorama intelectual de una manera conjunta. Sin embargo, el apoyo a la República vino dado ante todo por los sectores intelectuales y culturales, gracias, entre otras cosas, a la lectura que se iba a ir haciendo de Juan Ramón Jiménez y a la enseñanza de Fernando de los Ríos, ¿no? De esa manera, la España republicana se establecía entonces como un punto de referencia para la sociedad puertorriqueña y su panorama cultural y artístico se establecía de algún modo como un modelo o un ejemplo de modernidad. Así las cosas, pues no era de extrañar que los exiliados que debían huir de la República Dominicana se vieran especialmente atraídos por la isla vecina, donde Segarra participó en el Teatro Español de América, que estaba dirigido por Cipriano Rivas Cherif, a quien vemos en esta fotografía con gafas, ¿no? Al lado de la actriz Margarita Xirgu y de nuestro eminente poeta Federico García Lorca, en el año 32 en Madrid, en uno de los estrenos. Pero bueno, Amparo Segarra va a participar de esta compañía, ¿no? Y ella realizará, por ejemplo, el vestuario del alcalde de Zalamea, en 1951, pero también actuaría en numerosísimas ocasiones en obras como, por ejemplo, La malquerida de Benavente, en el Teatro Tapia en abril del 51, o La esquina peligrosa de Priestley, La más fuerte de August Strindberg, en el Teatro de Ateneo de Puerto Rico en octubre del 52, Marianela de Benito Pérez Galdós, en el Teatro Comunal de San José en septiembre también del 52, El hombre, la bestia y la virtud de Pirandello, al que corresponde el recorte de periódico que he traído, ¿no? Que también se celebró en el Teatro del Ateneo en el 52, en ese año, ¿no? Pero a la que le seguirían un sinfín de otras representaciones. También llegó incluso a dirigir puestas en escena, como esta que traigo aquí a colación, que es el Landau de 6 caballos, en el Millbury College, ya una vez se exilia de nuevo a Estados Unidos, ¿no? Que fue una institución en la que a lo demás también coincidiría con las hermanas García Lorca, ¿no? En sus cursos de verano. En 1957 fue esta representación, estando pues todas estas actividades que voy comentando acreditadas por numerosos programas de mano y también por numerosos recortes de prensa. Sin embargo, bueno, el programa que tienen en pantalla ha señalado las intervenciones de Segarra porque, bueno, aunque veis que firma Amparo F. Granel, es significativo que la vemos tanto en la dirección como en la actuación y en la escenografía, ¿no? Entonces, bueno, tuvo un papel muy intenso y muy estrecho con algunas producciones teatrales. Y esta intensa actividad pues, apenas aparece reflejada en la correspondencia conservada, que es lo más llamativo, ¿no? En este sentido, el archivo albergado en la Fundación Granel constituye un observatorio privilegiado para examinar esa asimetría, ¿no? La correspondencia del entorno Granel-Segarra muestra, por una parte, una clara centralidad de la carrera pictórica de Eugenio Fernández Granel, ¿no? En la red del exilio, pero en contraste, la trayectoria artística de Amparo Segarra, a pesar pues, de su carácter público y documentado, como estamos viendo, ¿no? Es omitida en esas cartas. En el intercambio epistolar pues, predominan otras preocupaciones vinculadas generalmente, por una parte, a la actividad profesional y los proyectos de Granel y, por otro, con la intendencia diaria y la supervivencia del exilio. Cuando el teatro aparece, lo hace de manera muy, muy tangencial, ¿no? Y así, en septiembre de 1950, Cipriano Rivas Cherif se dirige en una carta, ¿no? Se refiere a Amparo Segarra como nuestra común amiga y compañera teatral Amparo Granel, reconociendo pues, su implicación en la organización de la Casa de Bernarda Alba, ¿no? Representada en el Teatro Tapia de Puerto Rico, donde además Segarra encarnó el papel de Angustia.
Sin embargo, y aquí tengo también un recorte de prensa donde aparece su nombre, sin embargo, la dimensión económica de esa actividad teatral resulta muy reveladora, ya que en julio del 51, Rivas Cherif le comunica a Amparo Segarra en otra carta, ¿no?, que tras descontar gastos y reservas, el beneficio correspondiente a las 8 interpretaciones de las 8 obras en las que había participado se traduce en un cheque de $14, que, bueno, que era una cifra pues, que ilustra con creces la precariedad material del proyecto teatral, ¿no? Más allá de su actividad teatral, la experiencia del exilio implicó también formas de trabajo menos visibles. Si su trayectoria teatral la situó en espacios públicos de representación, pues su trabajo en el sector de la confección en Nueva York responde a otra dimensión de la experiencia exílica referida, como hemos comentado, a la supervivencia material. La incorporación al ámbito de la costura no fue un mero complemento ocupacional, aunque sabemos que Segarra siempre se sintió atraída por la moda, sino una necesidad derivada de la inestabilidad económica que atravesaba a muchas familias exiliadas, no solamente en este contexto, sino también en el mexicano. Y quien haya leído los trabajos de Pilar Domínguez Prats sabe que ella recoge en esos trabajos sobre las exiliadas en México que toda española era costurera, ¿no? Era como un lema, ¿no?, que acompañaba a la española exiliada, y se supone que todas teníamos que saber, o todas tenían que saber coser, ¿no? Los contratos universitarios de 9 meses de su marido, de granel, ¿no?, los retrasos salariales y la incertidumbre respecto al futuro, pues convertían cada verano en un periodo vulnerable. En una carta, también en julio de 1956, Harriet de Onís, la mujer de Federico de Onís, mencionaba haber ayudado a Segarra en la búsqueda de empleo, y cito, ¿no?, en una casa de moda. Y también la existencia, decía Harriet de Onís en aquella carta, ¿no?, en la prensa, y vuelvo a citar, muchas peticiones de fitters, en inglés, en varias de las buenas casas, ¿no?, como de modista, en varias de las buenas casas. Lo que apunta a su inserción en el sector textil neoyorquino, que parece ser que es algo que se confirma por su afiliación, y así lo hemos encontrado también en la documentación que conserva la Fundación, en su afiliación a la Dressmakers Union Local 22 y su incorporación al plan de salud que esta entidad tenía en el año 57. Y bueno, aquí traigo en pantalla algunas de las indumentarias de la colección de Amparo Segarra que se conservan en la Fundación. En muchas de estas gestiones se apoyaban en redes femeninas de intermediación, como muestran las cartas de Harriet de Onís, que acabo de mencionar, ¿no?, quien también en julio del 59 le enviaba un modelo para una tela verde comentando detalles de talle y confección. La referencia confirma que la práctica textil era parte de su actividad cotidiana, aunque la correspondencia no permite determinar si se trataba de un intercambio informal o de un encargo profesional. Esa fragilidad económica persistió en el tiempo, pues en 1985 Segarra agradecía a su ya mencionada amiga Guillermina Medrano un préstamo de $18.000 para completar la compra del apartamento familiar, ¿no? En conjunto, estas cartas permiten advertir la existencia de una red femenina de apoyo dilatada a lo largo de varias décadas. Harriet de Onís y Guillermina Medrano no aparecen únicamente como interlocutoras circunstanciales, sino como mediadoras laborales, consejeras en cuestiones de salud, acompañantes en momentos de fragilidad y en ocasiones como respaldo económico efectivo, ¿no? Y en esta imagen que también traigo en pantalla, que es de Puerto Rico, pues se ve, me parece evocadora de estas reuniones y de esa sororidad, ¿no? Y intuimos, o por lo menos yo intuyo, por favor, que Edu, María o Lorena me corrijan, que Amparo Segarra debe ser la que está de espalda, ¿no? Porque yo al menos no la reconozco en ninguna de las otras personas, y sí que aparece en el pie de foto su nombre. Esta forma de sororidad entre mujeres exiliadas, desplegada a veces a través de la distancia geográfica, constituye una dimensión fundamental en la experiencia exílica, que rara vez ocupa el centro del relato historiográfico. Además, esa red de apoyo adquiere mayor relieve cuando se observa el trasfondo de vulnerabilidad que asoma en algunas anotaciones privadas, ¿no?, como ocurre en una nota manuscrita, añadida en octubre de 1956, a una carta dirigida a Rafael Supervía, el marido de Guillermina Medrano, donde Segarra expresa su rechazo a la vida en Puerto Rico, que describe como reducida y dominada por chismes y convencionalismos sociales, dejando percibir un malestar que apenas encuentra espacio en el discurso principal. En marzo de 1959, Guillermina Medrano le escribe a los demás preocupada por su estado de salud y le aconseja, y cito, cuidarse un poco y trabajar menos, ¿no?, aludiendo explícitamente a la acumulación de tareas domésticas y de responsabilidades cotidianas que recaían sobre ella. Un año más tarde, en otra carta, ¿no?, que celebra premios y exposiciones de granel, Segarra añade una nota manuscrita en la que dice:
Y cito de nuevo: llevo cerca de 2 años en Nueva York, sola y muy sacrificada, porque Eugenio pensó que esta ciudad era lo que le convenía. No me encuentro muy bien, me ahogo y mi depresión no me deja. Esta anotación introduce un registro más íntimo que contrasta con el tono celebratorio del resto de la carta y que revela las tensiones que podían coexistir dentro del exilio. Estas experiencias, las de Amparo Segarra, ¿no?, las teatrales, las migrantes, las afectivas y las políticas, pues acabaron cristalizando en una sensibilidad visual muy particular que encontró en el collage un medio expresivo afín a su trayectoria. De hecho, la incursión de Segarra en dicho lenguaje se produjo inicialmente a partir de una práctica archivística, ¿no? Según recuerda su hija Natalia, pues la artista comenzó a hacer collage a partir de recortar y de conservar sistemáticamente lo que de su marido aparecía en la prensa. De ese gesto de conservación y de ordenación surgió una práctica autónoma de selección, corte y recomposición de imágenes. Aunque, como ya se ha mencionado, o como ya he dicho, no tuvo una formación artística reglada, su trabajo con materiales, imágenes y espacios le proporcionó una relevante soltura compositiva. La propia Segarra, sin embargo, consideró durante mucho tiempo que su actividad creativa era más bien una práctica cercana al ocio, ¿no?, casi amateur, similar a la desarrollada por muchas mujeres en siglos anteriores. Esta percepción conecta con la noción histórica de amateurismo femenino analizada por las investigadoras, voy a intentar pronunciarlo bien porque este nombre es impronunciable, Kyriaki Hadjiafendi y Patricia Trakreski, quienes han señalado como el paso de la figura amateur a la profesional durante el siglo XIX implicó un proceso de llegar a ser, ¿no? Ellas dicen que hay que llegar a ser, en el que el reconocimiento público por una parte y la inserción en el mercado artístico por otro desempeñaban un papel fundamental. En ese sentido, pues, la falta de formación artística arreglada y las condiciones domésticas en las que desarrolló Amparo Segarra gran parte de su producción, pues, contribuyeron a que su obra fuera percibida como una actividad secundaria. Pero a pesar de todo, a través de sus collages, Segarra exploró cuestiones complejas como la extranjería, la pertenencia, la feminidad o el deseo, desde una posición periférica pero profundamente activa. Su obra se sitúa en un punto de cruce entre lo íntimo y lo privado, entre lo público, lo cotidiano y lo simbólico, ¿no?, entre la memoria del exilio y la imaginación también como resistencia. Los primeros collages que conocemos de ella son los realizados en 1952 con motivo de un viaje a Europa por parte de los estudiantes de la Universidad de Puerto Rico. La serie había sido concebida como orientación estética para el alumnado y combinaba, pues, desplazamientos geográficos, modernidad y moda, así como imágenes icónicas de los lugares que iban a visitar, y fue presentada en una exposición que la prensa universitaria reseñó como una muestra, y vuelvo a citar, de cuadros de moda firmados con las iniciales, y esto salía así en la prensa, AG, ¿no? Además, atribuía la autoría a la señora Granell, como se decía en esa noticia, y recomendaba la exposición, y vuelvo a citar, a todas las estudiantes para obtener nuevas ideas en el vestir. El breve texto de prensa confirmaba la exhibición pública, pero enmarcaba las obras en una esfera asociada al gusto y a la moda, lejos de incluirlas en una experimentación artística de vanguardia. El hecho de que esta producción se desarrollara en gran medida en el ámbito doméstico, sin aspiración a una profesionalización inmediata y sin proyectarse hacia los circuitos expositivos y críticos en los que se articulaba el reconocimiento artístico, contribuyó a que sus obras no se activaran como parte de una trayectoria pública ni se integraran en los relatos artísticos del exilio hasta fechas recientes. Las cartas conservadas, al igual que no versaban sobre su actividad teatral, tampoco discuten los collages ni los integran en debates críticos ni estéticos, ¿no?, lo que indica que no fueron concebidos como parte de una estrategia de inserción en el campo artístico, sino como una práctica desarrollada por un interés exploratorio en el espacio íntimo. Es precisamente desde ese lugar, entre lo doméstico, lo experimental y lo cotidiano, desde donde podemos empezar a leer los primeros collages que Segarra realizó en Puerto Rico. Uno de ellos lo analizaré brevemente a continuación porque permite observar ya algunos de los elementos que caracterizarán su lenguaje visual. Y es este que vemos en la pantalla, ¿no? Sobre una cartulina se disponen varios elementos. En la esquina superior izquierda, el recorte de un anuncio publicitario en blanco y negro que muestra el avión Lockheed Constellation de la compañía Transworld Airlines, que desde 1946 ofrecía servicios transatlánticos desde Estados Unidos a Europa. En el lado contrario se aprecia en color un avión Douglas DC-6 de la empresa American Airlines, la segunda compañía aérea internacional más grande en esos momentos después de la rusa Aeroflot. Debajo se incluye un recorte fotográfico de lo que podría ser
podríamos pensar, una localidad del norte de Francia, y más abajo los iconos propios parisinos, como son la Torre Eiffel y Notre Dame. Todo ello se acompaña de dos imágenes femeninas, como podemos observar, ¿no?, que muestran elegantes prendas de la época, a las que se suman pues, una mano con guantes y unas piernas con tacones rojos, junto a un neceser de viaje o estuche de tocador, también de color rojo sobre un etéreo fondo amarillo. Se trata de un collage realizado por Amparo Segarra, como vemos en la firma, ¿no? Y que la obra pertenece a esos 28 collages creados por la artista con la colaboración de su marido Eugenio Fernández Granel, quien, como ha recordado la hija de ambos, Natalia, contribuyó a estos collages añadiendo creaciones pues, como algunos dibujos de columnas, barandillas y algunos otros elementos. Pertenece esta serie de collages entonces a esa práctica creativa denominada Pictorial Collage, que también experimentaron artistas como Tanguy, Magritte o Miró. El objetivo de esta serie, que fue expuesta en la sala de exhibiciones de la Universidad de Puerto Rico, situada en el sótano de la Biblioteca de Estudios Generales de dicho centro, era, como ya hemos comentado, ¿no?, dar consejo a las estudiantes puertorriqueñas sobre la indumentaria que debían llevar en el viaje que iban a realizar a Europa. Podríamos pensar y hacer todas las lecturas decoloniales que queramos, pero no vamos a entrar en ello. Se trataba del primer viaje colectivo de estudios de la universidad, en la que participaron unos 70 estudiantes y 30 personas miembros del claustro y de la administración. Y el viaje pretendía iniciar una tradición que serviría como forma de conocimiento, también aquí vamos a pensarlo mucho, y aprendizaje de otros lugares y culturas. El propio rector decía en sus declaraciones, y leo porque me parece que son muy reveladoras, ¿no?, para entender también el contexto de creación de estos collages. Decía: somos gente de islas. Los isleños sentimos más que nadie la nostalgia de viajar. La tierra extranjera no está como en los continentes al alcance de nuestro pie. No se puede, desde luego, cruzar a pie el mar Caribe. Y continuaba, ¿no? Ustedes van a descubrir múltiples cosas en Europa, mundos enteros de emoción estética, de experiencia histórica, de belleza, de creación, toda la huella que ha dejado el género humano sobre esa cultura. Podrán ver también algunos de los estragos de la destrucción y de la guerra. Entre lo que van a descubrirse a ustedes mismos y a su país. Entre los destinos a visitar pues, se encontraban también París y Madrid, ¿no?, incluyendo sus principales instituciones artísticas como el Museo del Prado, con una preferencia por Goya, como podemos ver en algunos de sus collages, concretamente en este, ¿no?, y el Museo del Louvre como lugares imprescindibles de ver. El viaje se completaba, lo demás, con una preparación previa en Puerto Rico a través de clases, que eran pues, clases de italiano principalmente, de francés y también de arte. Aparte de las interpretaciones, como digo, que podamos dar a este conjunto de collages, el aquí descrito anticipa muchos de los elementos frecuentes en la posterior obra de Segarra, llevada a cabo sobre todo tras su traslado a Estados Unidos desde Puerto Rico y más tarde a su regreso a España en 1985. Su carencia de formación artística, lo volvemos a recordar, ¿no?, hizo que Amparo Segarra se decantara por el lenguaje del collage, en el que sus excelentes habilidades como seleccionadora de imágenes y recortadora de motivos la llevó a desarrollar composiciones propias en las que de forma mordaz criticó los sistemas de representación dominantes. Estos collages, producidos en diferentes lugares, países y culturas, lejos de casa, como consecuencia de ese largo exilio, ¿no?, son de alguna manera un producto transatlántico, atravesado por la experiencia exílica, el feminismo y una radical imaginación política. En este sentido, como bien ha señalado Elza Adamovich, el collage no es una simple técnica de recortar y pegar, sino un acto performativo y crítico que revela las estructuras de poder contenidas en los discursos dominantes. Además, debemos matizar que aunque en inglés se utilizan principalmente el verbo cut, también cut out, ¿no?, en castellano hay diferencia entre los significados de cortar y de recortar, siendo el primero como más directo y con intenciones únicamente de separar, mientras que el segundo, el de recortar, ¿no?, se refiere más bien a un acto meticuloso y preciso. Quizás por ello fue una de las prácticas predilectas del surrealismo, no solo por su componente visual, sino también por su potencia disruptiva. A pesar de que los primeros collages realizados por Segarra y Granel no presentan una crítica tan obvia y satírica como los que la autora haría individualmente más adelante, ¿no?, y ya hemos visto algunos en pantalla, estos le sirvieron para poner en práctica una técnica basada en seleccionar imágenes aisladas de la realidad, recortarlas, pegarlas, combinarlas y justaponerlas, ¿no?, en un proceso creativo nada baladí, como ha dicho Adamovich, para presentar un efecto real que desenmascara, critica y renueva la percepción de la realidad utilitaria y sus formas de hacer y de representarse. Se trata, como bien ha señalado de nuevo, cito a Adamovich, de priorizar el proceso de creación ante el producto, en un intento de conseguir también una obra más democrática, ya que el recortar
hace que ningún fragmento sea más importante que el otro, sino que los pone todos de alguna manera al mismo nivel, ¿no? Integrar pues, diferentes elementos, divididos o no, desafía la jerarquía visual, al tiempo que se combinan materiales ready-made también, ¿no? De forma arbitraria y aleatoria. Y por eso traigo esta fotografía de la caja de recortes que tiene Amparo Segarra y que se conserva en la Fundación Granel, donde podemos ver también un poco pues, estas cuestiones que estoy comentando. Los espectadores y las espectadoras pues, se encuentran así ante una obra que ofrece una multiplicidad de lecturas. Desde esos primeros collages en los que ya aparecía la imagen de un avión transatlántico, pues, símbolo del desplazamiento físico, pero también de un imaginario moderno y movilizado, la práctica de Segarra comenzó a configurar lo que podemos llamar una estética del tránsito que se inscribe en lo que los feminismos transnacionales han conceptualizado como ciudadanía mundial o experiencia del Denizen, ¿no? Habitantes, esto es, habitantes residentes en castellano, y que es ese sujeto en movimiento que habita el mundo desde la extranjería afectiva, más que desde la pertenencia jurídica. Concretamente, Marcia Meskimon, que es quien ha abordado esta idea de los feminismos transnacionales, identifica la idea de Denizen en un sujeto que habita el mundo de manera procesual, que es decir, que no se define por una identidad fija, sino por su capacidad de diálogo transversal y, como decimos, afectivo. A nosotros nos parece, ¿no?, que la práctica de Segarra está atravesada por el tránsito constante entre lugares, lenguas y códigos culturales y acentuada por el acto del corte y de la recomposición. Y esto pues, se convierte en una forma de pensamiento y en una herramienta crítica desde la que reimaginar los modos de habitar el mundo. Esa poética del desplazamiento, como la podríamos denominar, pues no puede disociarse de la experiencia vital, como decimos, de Amparo Segarra, que está marcada desde muy temprano, como ya hemos dicho, por la guerra, por el exilio y por una decidida conciencia feminista también, ¿no? Los desplazamientos forzados que las circunstancias del exilio conllevó modelaron su biografía y su mirada artística, lo que atribuyó a su obra un carácter político y afectivo ligado al desarraigo y la reflexión sobre la identidad. Pero Segarra no fue simplemente una exiliada, una artista autodidacta, fue también una mujer moderna, una políglota y una mujer independiente. Su conciencia de los derechos de las mujeres y de las injusticias estructurales a las que éstas estaban sometidas se refleja de forma muy clara en muchos collages, ¿no?, que con frecuencia pues, denuncian los estereotipos de género y la normatividad estructural dominante. Así su obra se inscribe en una práctica que encarna un feminismo que hoy definiríamos como interseccional, ¿no? Es decir, esos feminismos atentos a las relaciones entre género, clase, etnia, desplazamiento y también tradiciones culturales. De ello también se preocupan, como vengo comentando, los feminismos transnacionales. Según Meskimon, estos feminismos operan desde la intersección entre pensamiento, activismo y localización y abogan por una ciudadanía entendida como práctica afectiva e imaginativa. En palabras de la autora, y la cito aquí, ¿no?, abrazar los extraños encuentros de los feminismos transnacionales es una parte intrínseca de vivir una vida feminista. En esta línea, los collages de Segarra pueden leerse como actos de ciudadanía mundial, podríamos decir, ¿no?, en los que el arte se convierte en vehículo para construir pertenencias afectivas y resistencias culturales a través de la diferencia. En este marco resulta fundamental considerar también la influencia decisiva del surrealismo y en particular de André Breton en el desarrollo formal y conceptual de la obra de Segarra. La amistad personal que Segarra y Granel tenían con Breton y con Jacqueline Lamba, ¿no?, la esposa de este, y con quienes coincidieron en varias ocasiones, pues dejó una profunda huella en su imaginario artístico. No en vano, muchos de sus collages reproducen ese gesto de détournement defendido por Breton y por el surrealismo, y que es, pues para quien no lo sepa, pues ese desvío deliberado de imágenes y de símbolos de la cultura dominante para subvertir su significado original. A ello se suma el amplio conocimiento que el artista tenía del surrealismo, y yo diría que de la historia del arte en general, como veremos más adelante, no solamente por su relación con uno de los principales promotores del movimiento, sino también por la extensísima biblioteca que ella y su marido fueron forjando a lo largo de los años y que hoy se conserva en la Fundación Granel, ¿no?, donde ellos tienen pues, tanto esa biblioteca como un archivo riquísimo, y a lo demás de las múltiples lecturas que ambos pudieron hacer a lo largo de todas las instituciones por las que fueron pasando durante los años de exilio. Como comentábamos anteriormente, desde sus primeras piezas, Segarra hizo del collage una herramienta crítica frente al orden social impuesto. Sus composiciones incorporan a menudo cuerpos fragmentados, objetos cotidianos o iconografía religiosa reconfigurados de una forma onírica, erótica o grotesca.
El erotismo, de hecho, es una de las líneas más constantes de su trabajo, ¿no? Pues abundan los cuerpos desnudos, también incompletos, que remiten tanto a la tradición clásica como a las derivas publicitarias modernas, que por otro lado tanto impacto tuvieron en la proliferación y en la consolidación del collage como lenguaje visual. En obras como Sistema Métrico o Las vacas extranjeras, la fragmentación corporal no responde a una lógica decorativa, sino al deseo de cuestionar la normatividad del cuerpo, del género y del deseo. Como indica Adamovich, el fetichismo surrealista convierte al cuerpo en objeto de deseo precisamente a través de su dislocación, una estrategia que Segarra pues, asume y reinterpreta desde una mirada feminista y crítica a través de la imaginación. Precisamente desde los feminismos transnacionales, y vuelvo a ellos, ¿no? Se ha insistido en el potencial de la imaginación para desbordar los marcos cerrados de la identidad, generar saberes situados y articular solidaridades a través de la diferencia. Como señala Meskimon, imaginar y conocer pues no son procesos opuestos, sino entrelazados, y su conjunción constituye una forma de agencia política. Esta imaginación ha llevado a Segarra a interesarse por partes del cuerpo como las manos, que son un motivo recurrente en su producción, ¿no? Y aquí vemos 3 ejemplos de ello. Quizá por la capacidad de estas manos, ¿no?, de conjugar acción y deseo, y por ser ellas mismas las ejecutoras o las agentes del collage. Segarra manipula así las imágenes con sus manos, ¿no?, pero también manipula discursos. Muchos de sus collages dialogan con el psicoanálisis como material discursivo disponible, susceptible de ser parodiado o distorsionado. En esta misma línea retoma clichés visuales, religiosos, coloniales, científicos, para también desactivarlos desde dentro. Pero es que además Segarra se muestra como una artista profundamente preocupada por la situación de las mujeres y los derechos que éstas tienen en sociedades como la India o en contextos dominados por el Islam. Obras como Cuántos hongos, que también es titulada como La mujer esclavizada o La India es así, pues ponen de manifiesto su compromiso con una crítica feminista que denuncia las formas de opresión estructural que sufren las mujeres en distintos marcos culturales. Así, de alguna manera, Segarra se incorpora, o así lo pienso yo al menos, ¿no?, una genealogía, no sé si es muy atrevido por mi parte, de creadoras feministas del collage, en la que se encuentran nombres tan relevantes como, por ejemplo, Martha Rosler o Barbara Kruger, ¿no?, quienes también utilizaron el montaje y la apropiación visual para subvertir narrativas hegemónicas. Por otro lado, la apropiación de iconos reconocibles, como los monumentos o imágenes de la cultura clásica, por ejemplo, en esta de Baños Turcos, donde se sirve de la iconografía de las Tres Gracias, por eso decía yo de un gran conocimiento de la historia del arte, o en Un lugar de la Mancha del año 98, ¿no?, en el que parodia esa conocidísima imagen de la Olimpia de Manet, pues no es un gesto arbitrario, sino una estrategia de détournement que subvierte los significados impuestos. Todo ello refuerza la dimensión ideológica de la obra de Segarra y la sitúa dentro de una tradición crítica del surrealismo que está muy comprometida pues, con la subversión de los órdenes normativos a través del humor, de la ironía y del extrañamiento. Reconsiderar hoy la trayectoria de Amparo Segarra supone desplazar la atención del reconocimiento internacional hacia las condiciones materiales y afectivas que hicieron posible su recorrido. Las cartas permiten reconstruir un paisaje de precariedad, de movilidad constante y de trabajo múltiple en el que su figura no aparece como simple acompañamiento, sino como agente activa en la gestión económica, la organización cultural y la elaboración de memoria. Atender a estos aspectos permite entender el exilio como también un espacio mantenido por trabajos múltiples, ¿no?, más allá de esos premios, reconocimientos y grandes exposiciones, ¿no? Bueno, estos trabajos múltiples son a menudo poco visibles. La figura de Amparo Segarra pues, no parece entonces como un apéndice de una carrera artística reconocida, la de Granell, ¿no?, sino como una parte activa de un entramado cuya continuidad cultural pues, dependió también de tareas materiales, afectivas y creativas que rara vez ocuparon el primer plano de la narración historiográfica. Desde esta perspectiva, su producción artística adquiere una nueva complejidad, ¿no?, en la obra de Amparo Segarra, que puede ser leída como una práctica visual rica, militante y profundamente consciente de los lenguajes que emplea. Su uso del collage le permite desmontar las estructuras normativas del patriarcado, la religión o el poder colonial, al tiempo que genera un espacio fértil para la imaginación crítica y el pensamiento feminista. En este sentido, y en un momento en el que lo personal vuelve a ser político, su obra cobra una renovada vigencia. Moitas gracias. Moitas grazas.
¿Me levanto? Sí. Sí, bueno.
xornada e agora é o turno de intervención de Rosario Sarmiento. Vamos a poñer un pouco en contexto a súa trayectoria. Rosario é licenciada en Historia da Arte e Crítica de Arte, comisaria de exposicións, xestora cultural, especialista en coleccionismo e Historia da Arte da Muller en Galicia. Dirixiu a colección de arte de Caixa Galicia perante os anos 96 e 2014, organizando a súa filosofía e política de adquisicións. Durante este período deseñou e xestionou máis dun centenar de actividades expositivas, destacando a súa labor en feiras como Arco, no ano 98, no 2000, e mostras no Museo de Belas Artes de Valencia, a Estación Marítima da Coruña. A súa xestión incluiu proxectos internacionais como Vento do Leste, Vento do Oeste en México, 2008-2009, ou a mostra Miradas, comisariada por figuras como Alfonso de la Torre, Fernando Huici ou Iria Candela, 2008-2009. No ano 98 asume a Dirección de Artes Plásticas e o Departamento de Proxectos Culturais da Fundación Caixa Galicia, ocupando a subdirección de programación entre o 2005 e 2012. Nesta etapa coincide coa gran expansión de actividades da mesma, converténdose na institución cultural privada máis importante de Galicia e sétima fundación cultural española máis valorada. No 1999 recibe a Medalla de Ouro de Belas Artes do Ministerio de Cultura e no 2008 a Medalla de Ouro concedida pola Real Academia de Belas Artes de San Fernando polo seu labor na difusión da arte e a cultura. Como crítica de arte, desenvolveu unha extensa labor en diferentes medios, como a Voz de Galicia, Radio Coruña, Cadena SER, o Diario Cultural da Radio Galega, Radio Televisión de Galiza. O seu enfoque investigador centrouse primordialmente nas mulleres artistas, traballo que validou no 2018 co Premio Luisa Villalta de Cultura e Igualdade polo documental que dirixiu Muller, Arte, Galicia. Ao longo da súa carreira comisariou exposicións de diferentes artistas, de moitas e moitos artistas, que non podo nomealos todos porque son moitísimos e moitísimas, pero entre elas e eles Picasso, Chillida, Miró, Maruja Mayo, Xulia Minguillón, Elena Colmeiro, Lolita Díaz Baliño, Ruth Matilda Anderson, Isaac Díaz Pardo ou Antón Patiño, entre outras. Digo Antón Patiño entre outras porque é unha exposición que se pode ver actualmente na Coruña. Colaborou con institucións como IBAN, Academia Galega de Belas Artes, Calcografía Nacional, o Chillida Lecu, a Fundación Canal, o Marco de Vigo, a Bienal de Pontevedra e a Fundación Seoane, entre outras. Actualmente é membro do Instituto Xosé Cornide de Estudios Coruñeses, da Asociación MAP, Mulleres nas Artes Visuais, e do Padroado da Fundación Luís Seoane. E recentemente publicou un exhaustivo volume sobre a pintora María Antonia Dans no ano 2022. Ben, Rosario tratou amplamente a figura de Amparo Segarra dende diferentes visións, pero especialmente nunha exposición que comisariou na Fundación Canal en Madrid no ano 2023-24, que se titulou Artistas e Modelos, Historias de Paixón, Creación e Destrucción. Alí adicou un bloque específico a explorar a historia, a paixón e o binomio creativo entre Amparo e Eugenio Granell. O seu enfoque como crítica de arte e comisaria independente, especialista en creadoras galegas, céntrase en desmitificar o rol pasivo da musa. Analiza a Amparo Segarra como o pilar fundamental que articulou o universo artístico e persoal de Eugenio Granell, tanto en República Dominicana, Guatemala, Puerto Rico, máis tarde nos Estados Unidos e tamén no retorno do exilio. Ademais, destaca o seu papel activo na creación dunha das mellores coleccións de arte de vanguarda que hoxe se alberga en Galicia, que está na Fundación Granell. E agora, despois desta presentación, Rosario, Bueno, pois moitas grazas, Edu, por esta presentación tan ampla e tan cariñosa. Boa tarde a todos e todas. Bueno, encantada de estar aquí en esta
invitación do Consello da Cultura Galega e da Comisión de Artes Visuais, das que hasta hace moi pouco tempo tamén colaborei e foron os meus compañeiros. A verdade é que despois da extraordinaria ponencia de Carmen Gaitán, bueno, pois poucas cosas vamos a poder engadir, ¿no? Porque realmente fixo un repaso exhaustivo e magnífico, moi documentado pola personalidade de Amparo Segarra. Ben, dito isto, bueno, pois Amparo Segarra, eu de alguna maneira quise titular isto como unha exiliada, tamén pois unha artista de algún xeito esquecida, non? Sí que é certo que o golpe de Estado do ano 1936, a guerra civil e o exilio moi prolongado en América marcan a vida persoal e creativa, o traballo de Amparo, non? A Amparo, os conflitos bélicos que marcaron boa parte da historia do século XX van obrigarlle, como a moitos homes e mulleres, a deixar o seu país, a deixar as súas raíces e a súa cultura para vivir un longo e prolongado exilio do que volverá nos últimos anos da súa vida, como moitos outros exiliados e exiliadas, de novo a España, nun país de que, bueno, faltaba desde fai casi 40 anos, non? Esa condición de muller marcada pola guerra e marcada polo exilio, a súa relación, evidentemente, con o que foi o seu gran compañeiro de vida, Eugenio Fernández Granell, e o indudable interés que ten o seu propio traballo, bueno, pois como hemos visto, como actriz de teatro e tamén como artista plástica, son os aspectos que eu creo que de alguna maneira axudan a configurar o que quen foi Amparo Segarra, non? Unha muller que, ademais de ser esposa, compañeira de vida e ocasional modelo, veremos despois, de alguna das obras de Granell, foi, evidentemente, unha moi interesante artista plástica, pero que non chegou a desenvolver ni a ter o protagonismo ou a relevancia que eu creo que realmente se merece, non? Ben, Amparo foi actriz de teatro entre os anos 1944 e 1969, bueno, pues, entre outros traballou na Teatro Escola de Arte, baixo a dirección de Cipriano Rivas Xeriz, como vimos antes, que era pues, o cuñado de Valle Inclán, e que tamén traballou en España e despois establecese en América. Foi creadora de escenografías e vestiarios, e, sobre todo, foi autora dunhas colás de composicións moi estudadas, repletas de simboloxía e cargados dun activismo contra a opresión e a injustiza. A súa creatividade e vitalidade seguramente impulsaron máis dunha vez a inspiración artística do seu marido, pero ela ocupou ese papel secundario que a orden establecida pola sociedade androcéntrica é unha muller, bueno, pois que nacida a comezos do século XX, na que viviu, evidentemente, vai otorgarlle, non? Nada en Valencia, vai estar educada nun internado en Argenteuil, preto de París, o que lle vai a permitir non solamente coñecer o idioma francés, que despois lle vai a ser de moita utilidade con o inicio do seu exilio, sino ser unha muller que tiña unha amplia e refinada cultura, non? Cando regresa a España, casase con Miguel Anglada, que é un militar que loitará durante a Guerra Civil no bando republicano, e en plena guerra, Amparo, embarazada, viaxa a Barcelona para dar a luz. Pouco despois viaxa a Aragón e sofre o bombardeo efectuado polos fascistas sobre Monzón, no que se destrúe a casa onde se aloxaba, ela regresa a Barcelona con serias dificultades para poder subsistir. Vou ler pequenos fragmentos de relato de la guerra terminado, porque realmente a mí pareceme moi ilustrativos do que foi o exilio e o exilio tamén destas mulleres que sempre tiñan a responsabilidade familiar, e despois falarem tamén de outras artistas, de outras mulleres que de alguna maneira van ir en paralelo con isto que viviu Amparo. Ela di: había vivido todo el tiempo de guerra en Barcelona, me calificaban de roja y no me empleaban. Para poder comer tenía que ir a los encantes, un rastro, a vender las sábanas de hilo y objetos de la casa. Con la escasez de comida durante la guerra y después, a pesar de que mi hijo tenía 2 años, seguía dándole el pecho. Iba al barrio chino de noche para comprar leche y aceite, pues con la cartilla de racionamiento solo me correspondía para el niño 3 botes de leche condensada por semana.
Esta situación, o fin da guerra, a derrota republicana, vai obrigarlle a abandonar España o 8 de xullo de 1939. Desde Barcelona vai a viaxar a cara a fronteira francesa, atravesando a pé os Pirineos co seu fillo Elton. Bueno, empezamos, di Amparo, a andar cuando el pastor me lo indicó. Cruzamos juntos el bosque durante mucho tiempo. El pastor me había advertido que no iríamos juntos, que él iría unos 500 metros delante de mí, porque había por los Pirineos muchas patrullas a caballo de carabineros, y si nos cogían, era necesario que no creyeran que íbamos juntos. También me había dicho que él no iba a ayudarme con el niño. Yo le había contestado que yo no esperaba que él me ayudara. Esta es una foto de ella ya del año 39, ahí está con su hijo Elton. Bien, son fragmentos de La guerra terminado, este texto escrito en primeira persona por Amparo, no que con todo o luxo de detalle relata a dureza do camiño, cara ao exilio, e de todo vivido posteriormente. O reencontro co seu marido, tras o seu paso por o campo de concentración de Barcarés, a viaxe en tren tras o estallido da Segunda Guerra Mundial, eles pasan un tempo en Francia, pero o inicio da Segunda Guerra Mundial crea un clima de animadversión absoluto hacia todos os refugiados españois e teñen que decidir marchar de Francia. En ese viaxe é onde ela coñece Eugenio Granell, que tamén tiña pasado por distintos campos de concentración. Eugenio, seu marido, era militante do POUM, tuvo que escapar no ano 39, como moitos exiliados e exiliadas, está en campos de concentración e consigue finalmente escapar deles e marchar ao exilio americano. Mi marido hizo todas las gestiones para poder embarcar hacia nuestro destierro, que duró más de 40 años. Conseguimos pasaje en el barco de la Sal de la Compañía Transatlántica Francesa. Fue el penúltimo barco que salió de Francia cargado de refugiados. Éramos 800 españoles y 800 judíos centroeuropeos. Fuimos en tren hasta Burdeos. Allí nos esperaba el barco. Íbamos en la bodega que habían llenado de literas. Pensé arriba y usarla de abajo para el niño. En ella había dejado mi abrigo y mis guantes para indicar que ya estaban ocupadas. Subí a cubierta y al volver me habían desaparecido ambas. Tampoco las iba a necesitar en el trópico. Salimos del puerto francés con escolta hasta Casablanca, de submarinos alemanes. En Casablanca estuvo el barco atracado 2 días porque el mar había sido minado. En Guatemala nos enteramos años más tarde por el embajador republicano Salvador Echevarría que nuestro barco, cuyo destino era Chile, tuvo que cambiar de rumbo porque las autoridades chilenas se negaron a recibir más refugiados por el momento. También esa fue una razón para que hubiese estado esos 2 días en Casablanca. Por fin salimos, ya sin escolta, rumbo a la República Dominicana, pues el dictador Trujillo había aceptado recibirnos previo pago de no sé cuántos dólares por cada refugiado. Podemos facernos unha idea do que foi todo este tremendo periplo. Ben, en Ciudad Trujillo, antigo nome de Santo Domingo, Amparo divórzase do seu marido e se casase con Eugenio Fernández Granell. No ano 41 nace a súa filla Natalia. 5 anos despois, Amparo e a súa familia múdanse de novo a Guatemala, es dicir, en este continuo devenir forzados por lo exilio e tamén, neste caso, por o estupido de la Revolución guatemalteca. Ben, se instalan en Puerto Rico e xa no ano 56 van a instalarse definitivamente en Nova York, donde vivirán hasta o ano 1985, en que xa regresan a España. Unha España en que nese momento, Granell é un absoluto e perfecto descoñecido, hasta que se fai a primeira exposición na Coruña, que é a primeira exposición que se fai en España, e empieza a ser medianamente conocido, pero era un absoluto descoñecido, non no caso de Granell, sino a gran maioría dos exiliados e exiliadas que están fora de España, que estuveron fora de España. O caso de Maruja Mayo, pois aí tamén bastante significativo. Ben, como sabedes, Amparo falece en Madrid no ano 2007, co cal, pouco reiterando de que as guerras e o exilio dirixiron ao ritmo de vida desta muller. Aquí vou a hacer referencia a un artigo que publica María Dolores Villaverde Solar, que me parece interesante, de Mujer, Guerra y Arte, simbolismos en los collages de Amparo Segarra, y di: el horror y el absurdo de una guerra fueron las causantes de que su vida cambiara por completo, y si hay algo que le deba el exilio, evidentemente, foi permitirlle conocer a Granell.
que se convirtió en su compañero de vida y de arte. Pero Amparo no solo, evidentemente, tiene interés por ser la esposa de Granell, sino que ha sido una de las artistas, yo creo absolutamente igual que di María Dolores, silenciadas de nuestra historia, ¿no? Eso se debe a que, por un lado, prefirió dedicarse al collage, una técnica, pero también, de alguna manera, ella se mantuvo a sombra de su marido, aunque ella realmente no se sintiera relegada, ¿no? Bien, a vida en común de Amparo e Eugenio, evidentemente todos sabemos que un gran referente da xeración creativa da primeira metade do século XX, ¿no? Granell, vai a ser, sen ningún xénero de dúdas, un elemento capital, ¿no? Aquí esta é unha foto do ano 53, que están xa no seu exilio con Eugenio Deonis, un pouco recreando ese momento de que les van a vivir aí. E ela vai ser esposa, vai ser compañeira de vida, conselleira, e xuntos vai iniciar o seu amor e o seu exilio, non? Xuntos estarán tamén cando Granell coñece a André Breton na República Dominicana no ano 1941, que é unha circunstancia que o vinculará definitivamente co mundo do surrealismo e que vai a configurar de alguna maneira as bases da obra plástica de Granell e tamén unha influencia tremenda en Amparo, ¿no? Porque van a beber os dous da mesma, digamos, ámbito do surrealismo. Na creación plástica de Eugenio Fernández Granell, a presenza da muller é moi importante, pero sobre todo a presencia de Amparo vai a ter unha especial relevancia, sobre todo nos primeiros meses do seu traballo, en esos comezos dos anos 40. Amparo vai a ser a protagonista de obras como este retrato de Amparo, como esta, Mujer escuchando si llaman a la puerta, pero, sobre todo, e aquí vou detenerme un pouco máis, porque pareceme moi interesante, en este obra Palabras de Amparo, que do ano 1946. No primeiro plano vemos dúas figuras que están de espaldas e que, de alguna maneira, representa Amparo e representan a Eugenio sentados nesos diváns, nesas sillas, de frente ao mar. Acaban de chegar a un exilio que, bueno, finalmente foi un exilio feliz, non? E está realizada en 1946, pues en ese momento de encontro fundamental co surrealismo, que o propio Granell vai a definir como o acontecemento moral máis importante da miña vida. Bueno, nesta obra, Granell vai a mostrar unha total sintonía cas ideas sostenidas por Breton, sobre o mundo feminino. Frente á lei, a orde masculina, a muller de alguna maneira representa a liberdade, que posúe de alguna maneira a chave para descifrar o mundo. Quizá esa sexa a clave, ou a razón, pola que iba a recurrir aquí a un encrucillado onde o nome de Amparo, vemos que está na parte de arriba, vai a descompoñerse e vai a utilizar as súas letras para integrar novos vocábulos, que nos permite de alguna maneira falar de diferentes significados. Horizontalmente inclúe as palabras como mar, orilla, ola, ron e ola, que van a estar ligados á muller amada, coa que fora un pouco a súa vía de salvación para ambos, e a súa posterior chegada ao porto en terras caribeñas e con sentido de liberdade que adquiere tanto a como a Pásaro en todos os seus escritos. Hai que dicir que esa viaxe foi tremenda porque, bueno, dos 3 barcos que salen del Porto de Le Havre, cando el inician esa viaxe, foi o único barco que non bombardearon os bombardeos alemanes e que poden chegar. Entón, bueno, pues ese sentido de haber salvado a vida marca de alguna maneira ese momento, E igualmente, inclúe o elemento do ron, tan unido á vida caribeña, porque Granell, no seu primeiro libro surrealista, que é Isla Cofre Máxico, que publica no ano 1951 en Porto Rico, reflexiona sobre o mundo das illas como refuxio da cultura e identifica el ron como, como un elemento desas abrasadoras latitudes tropicais. Bien. Conjuntamente con o seu marido, xa asentados en Porto Rico, entre 1950 e 1956, vai a realizar os primeiros collages, des que, hablou tanto e tamén está pormenorizadamente Carmen, con motivo dunha exposición de moda que se vai a celebrar na Universidade de Porto Rico en 1950.
Os estudantes de arte desta universidade en a facer unha viaxe de fin de curso a Europa para visitar diferentes museos. Amparo e Eugenio crean al unísono estas obras gráficas, onde ela é a que suxire o tipo de roupa que os estudantes deben de levar, os museos que deben de visitar, os monumentos, mientras que Granel, de alguna maneira, vai a colaborar pintando esas escenografías. Bueno, estos son moitos dos que nos ensinou Carmen. Bien, posteriormente vai a seguir traballando, realizando a maior parte da súa produción entre 1956 e tamén a súa volta a Madrid a mediados dos anos 80. E as colaxes desos anos son, sen dúbida, os que van a ser máis interesantes. Este é moi explícito a pena de Man Ray por ese mundo de surrealismo que va a impregnar, eu creo que estas raíces o que a vida de ambos e a maneira de entender tamén a creación plástica. Bien, vamos a ver unha persoa implicada social e culturalmente, preocupada e reivindicativa, que realiza as súas colás máis críticas que convidan a unha maior reflexión. Volvendo de novo ao escrito de Dolores Villaverde, ela di: para Amparo as colaxes non teñen que ter un material sofisticado, nin delicado, tampouco fan falta normas, une cousas aparentemente inconexas que non deberían ir xuntas, fragmentas, xerando sempre tensión ante que o espectador observa. Aquí hai algúns máis dela. Sempre hai unha simboloxía, provocan sentimentos desde melancolía, rabia ou tristeza. En todos, do primeiro ao último creado, manteñen estética e carácter surrealista. Eu creo que tamén, coincido con ela, que hai unha serie de elementos simbólicos que aparecen en oposición de contrarios, dos que traballa Amparo. A idea da figura femenina, que é un elemento tamén que se repite, pois a figura vestida normalmente unha muller sometida, quizá a figura da muller espida pois non é consciente máis da súa nudez e se convirte tamén unha certa metáfora de muller libre. Os militares, que evidentemente pois identifica con a autoridade e a represión, o cabalo, que é sempre ese papel dominante do home. Ben, é innegable, continúa Dolores, que a súa ideoloxía, o vivir a guerra e un longo exilio son os referentes da elección de cuestións que se repiten desde as críticas relixioso-políticas, os militares, a opresión, a desigualdade, en distintas civilizacións e sociedades. E sempre a muller sumisa, loitadora, deprimida e liberada. Todos, en excepción, o que os dicía, manteñen ese espírito surrealista no que desenvolveran a súa vida artística. Bien, aquí non hai que esquecer que Amparo tamén foi unha muller do século XX, pero unha muller que vai a ser educada tamén na Segunda República, vivindo todos, as grandes conquistas da Segunda República, e despois o franquismo vai a romper de raíz. Por primeira vez as mulleres en España poden votar, hai, digamos, todo un territorio que ela, como buena, a muller de izquierdas, unha muller republicana, pero vai a vivir, e dicir, todo eso despois se rompe por un exilio, como vemos, absolutamente terrible e traumático. Bien. Amparo Segarra crea as súas pequenas colás ao longo de toda a súa vida nun espazo doméstico que evidentemente compartiu coa súa familia. Penso que sin unha clara determinación de realizar unha obra propia e singular. Isto fixo que o seu traballo fose, evidentemente, silenciado ou moi pouco coñecido ou moi mal coñecido e entendido tamén casi como pezas menores, frente ao papel fundamental como apoio do seu marido que vai exercer durante toda a súa vida. É dicir, non solamente o caso de Amparo, sino de moitas mulleres e parellas desta xeración, destes anos, que elas foron fundamentais para que eles puideran desenrolar o seu traballo. O caso de Amparo con Eugenio Granel, pero podíamos facelo extensivo noutras parellas, Antonio López e María Moreno e moitas outras máis. É dicir, ese papel é absolutamente fundamental. Ben, Amparo Segarra, non sei como vou de tempo, Amparo Segarra non será a única muller cuxa vida estuvo condicionado por este momento histórico que lle tocou vivir, que vai estar marcado por esa guerra e por ese exilio tan tremendo e tan traumático. Si nos centramos en Galicia, e eu aquí quero, este é outro dos colás dos últimos anos, se nos centramos en Galicia, e aquí vamos falar
dunha parella, de unos personaxes dos que non fai moito tempo se fixemos unha xornada de reivindicación e de reflexión, que son Sir Alonso e Francisco de Miguel. Sir Alonso, bueno, e despois veremos tamén o caso de Elena Olmos, pero vamos a ir primeiro con Sir Alonso e Francisco de Miguel. Esta muller, ao igual que Amparo e que Granell, viviron tamén o peso non só del exilio, sino das circunstancias personais e familiares que van a marcar o desenvolvemento da súa creatividade no seu talento. No caso de Sira, ela non era unha artista plástica, pero era unha escritora moi importante que viviu todo ese drama tremendo e que esa parte, digamos, como escritora, como unha aportación importante tamén no traballo educacional en México está aínda por ser descoberto. Ben, Sira nace na Coruña, no seo dunha familia da burguesía comercial, es dicir, son mulleres da burguesía, igual que Amparo, que despois veremos no caso de Elena Olmos, e vai a casar co artista Francisco Miguel. Esa é unha foto, é das poucas fotos que hai de Francisco Miguel e de Álvarez Bravo, cando eles están en México. En 1920 viaxan a París, a Montparnasse, a Cuba e México, es dicir, de alguna maneira ten tamén unha formación, o que non tiene unha formación reglada, como no caso que veíamos de Amparo, pero sí que tiene unha formación moi cosmopolita, como toda, digamos, esta xeración. Van a tener ali unha importante relación con Siqueiros e con la poeta Blanca Luz Brown. En México coñecen a Sergei Eisenstein, que de alguna maneira ten un romance con Sira, e van a nacer os seus 3 fillos. Francisco Miguel vai a retratarla unha morea de veces. Estos son unos retratos preciosos dunha carpeta que expúsose fai pouco tempo na Coruña, ao fío un pouco de recuperar a figura de Francisco Miguel. Pero eles, os 10 de novembro de 1933, a parella un pouco co inicio da República, vendo que, un pouco ese ambiente de euforia que existía hacia a izquierda, hacia crear, digamos, unha España moito máis moderna, decide regresar a España e a Galicia. Ben, van a establecerse perto de Coruña, en Santa Cruz, en unha casiña no porto de Santa Cruz, en Oleiros, na que Sira vai a chamar a Casa de Felicidade. É un nome precioso, que ela, ademais, é un nome que despois vai a repetir de forma continuada nos seus diarios. Esos diarios que, de alguna maneira, casi en paralelo, ela vai contar unha historia moi parecida que Amparo conta en La Guerra ha terminado, de unha maneira un pouco máis prolija. Ben, o 3 de agosto de 1936, a Garda Civil vai a deter a Francisco Miguel, que é acusado de actuar contra o réxime militar, e o 28 de setembro aparece o seu cadáver fusilado en Berto, en Carballo, perto da Coruña, ca cara fendida e as mans amputadas, o cual é un síntoma de máis, de horror máis absoluto. Ele era un artista, un pintón, amputalle as mans. Ben, 2 anos despois, Sira vai a comezar a escribir un diario no que recolle ese período de agochamento en Galicia ata consigue salir con seus fillos de novo en México en 1942. A verdad que despois de vivir en Actopan e residir en distintos domicilios en México e en Cuernavaca, ela vai a pasar os seus últimos anos en México, que é onde falece. Ben, no ano 2000, a editorial A Nosa Terra vai a publicar ese libro de diarios e fai moi pouco tempo a editorial Alvarellos acaba de reeditarlo. A verdad que son impresionantes, porque ela contanos un relato absolutamente aterrador de o que pasou en Galicia, de como o seu marido é paseado, de como ela loita hasta o final por recuperalo, e como despois ten que marchar a un exilio tan tremendo, tan terrible como el que nos relata Amparo, no seu caso é por Portugal, pero tamén como Amparo marcha cos seus 3 fillos, en unhas condiciones que, como tamén comentaba Amparo, casi non tiñan para comer. Entón, estamos falando dun territorio que, queramos ou non queramos, ten que marcar a fogo a vida destas mulleres, porque al final son elas as que están
facéndose cargo da familia, do que supón iso e desa responsabilidade tan tremenda. Vou a leros moi rapidamente un pequeno fragmento do que di Sir Alonso. 6 días non son nada, pero para min, atormentada por la incerteza, foron días interminables. Nin nos cuartéis da Falanxe, nin nos da Garda Civil me daban razón do que fixeran con Francisco Miguel. Sentía noxo e temor polo gobernador, pero non había máis solución que ir hasta a súa casa. Como non sentir espanto diante de Florentino González Vallés, comandante da Garda Civil daquela gobernador da Coruña? Como non sentir noxo por quen mandou asesinar centos de homes? Bueno, podedes imaginar todo o que é o perfil do libro. Non? Ben, o caso destas dúas mulleres e destas parellas, é dicir, vai a ser extensivo a outras parellas, outras mulleres e hombres que vivieron ese exilio. Bueno, temos o caso tamén de Luciano e Maruxa Xoane. Non hai un relato que poda contarnos todo iso, pero bueno, pero sí que hai cartas ou entrevistas que despois hubo con Maruxa que volven pois tamén a contar este episodio. Os traigo aquí un caso de unha artista moi pouco coñecida, que é Elena Olmos, unha pintora coruñesa, para ver, un pouco ilustrar como esa represión non tiña tampouco solamente para a xente que era republicana e de esquerda, sino tamén para a xente que era republicano, pero conservador, é dicir, que eran, como é o caso da familia de Elena, do seu marido. Bien, esta muller vai a estar igualmente marcada su vida por la guerra, por o exilio, os 40 anos de franquismo, e ela tamén é un exilio forzado cos seus fillos, igualmente, no ano 1938 a América. Elena Olmos nace en el seno tamén de unha familia de arte alta burguesía coruñesa, vai iniciar os seus estudios de pintura e dibuixo en Coruña, pero despois va a continuar a súa formación en Madrid, con Fernando Álvarez de Sotomayor e con Benedito, vai a participar en la Exposición Nacional de Belas Artes do ano 1922, onde vai enviar dúas obras. Bueno, estas son fotos dela, veis, maravillosas en ese estudio coruñés, veis, bueno, é un estudio realmente fantástico que dá un pouco a medida no ano 1919 de ter ese espacio para poder traballar. Ela, bueno, formárase igual que Amparo, pudo estudiar en Francia, ela e as súas irmáns estudiaron en Londres, estamos falando do comezos do século pasado, non? Ben, esta é La niña de las naranjas, que é un cadro dela que foi a esa exposición nacional do ano 1922, pero que foi, en ese momento, portada nada menos que de la revista La Esfera, que editaba blanco e negro. Bien, no ano 1934, ela vai a formar parte do colectivo de mulleres artistas coruñesas, cos que se inaugura unha sala de exposiciones na Coruña que é a sala da Asociación de Artistas, unha sala que foi importante, que nesos anos, nos anos 35, que estamos falando, 34-35, foi de alguna maneira pioneira nese sentido de facer unha exposición solamente de mulleres, na que estaba ela, na que estaba Lolita Díaz de Baliño, entre outros, o que estaban as hermanas Álvarez de Sotomayor. Bien. Ela vai a realizar, estamos falando evidentemente antes do exilio, unha trayectoria para ser sobre todo unha retratista magnífica de mulleres da burguesía, evidentemente nas mulleres do seu entorno social. Esta é unha sanguina moi bonita desta muller de Encarnación del Moral Aguado. Hai moitísimas obras dela, pero, sobre todo, a mí me pareceu interesante traeros este retrato de Herminia Borrell, por lo que significa tamén de personaxe moi singular. Herminia Borrell foi unha muller, creo que a primeira muller que tuvo carne de conducir en España, unha muller, bueno, que fumaba, moi moderna, estuvo casada con o fillo de Calvus Gulbenkian, do que se separa o ano de estar casada con él, en Londres, e despois volve a Coruña e en aqueles anos era unha muller moi singular. Aquí a retratas, fixaros con ese perro e con ese xesto realmente potente, de fortaleza e demais. Bien. Elena Olmos vai a casar no ano 1926 co escritor, xurista e político Leandro Peter Romero, que era director de un periódico, entón, do periódico El Orzán, e que vai a ser nada menos que ministro de Estado de Marina durante a Segunda República. Ademais de ser o primeiro embaixador
acreditado, yo creo que tengo aquí, sí, esta é unha foto da familia Pita Olmos, es decir, aí está ela cos seus dous fillos e o seu marido con ese uniforme imponente de embaixador na Santa Sede, non? Vai a ser embaixador entre o ano 1935 e 1936. Terán 3 fillos, aí están solamente 2 porque o pequeño nacerá tamén en Roma. Bien, co triunfo do Frente Popular en 1936, Pita Romero vai ser obrigado a renunciar ao seu posto como embaixador e a familia volve a Coruña, porque ele fora embaixador, digamos, co goberno conservador dentro do goberno da República, non? Ele era un home republicano, pero un home moderado e un home, además, profundamente católico, ¿no? E además practicante. Pero, a pesar diso, el vai a ser acusado de masón e perseguido para ser paseado, é dicir, ao extremo que ten que marchar ao exilio porque as amenazas son tremendas, ¿no? Ten que marchar a Portugal, finalmente, despois de moitos periplos, o seu destino será en Bos Aires, no ano 37, e Elena Olmos vai a conseguir, eu que entendo que, bueno, porque sus relaciones persoais e familiares, vai a conseguir un salvoconducto para poder salir con seus fillos no ano 1938. A súa casa, as súas pertenencias son todas destruídas e eles salen absolutamente sin nada, non? Nunca van a regresar a España, de forma definitiva, harán pequenos viaxes, a familia de Pita Romero era de Ortigueira, fundamentalmente a partir dos anos 60. Ela vai a seguir dibuixando, Bos Aires, este é un dibuixo do seu marido, de Leandro Pita, que ela xa realiza no exilio no ano 43, e ela vai a ser axuda fundamental, sobre todo nos primeiros anos do exilio, para o mantenimento da economía familiar, porque o seu marido, que era abogado e que tiña, bueno, pues esa extraordinaria trayectoria profesional, cando chega a Argentina, chega a Buenos Aires, ten que dedicarse a escribir revistas do corazón para poder comer. Entón, ela se dedica a facer miniaturas, retratos e poder manter a economía familiar, é dicir, o gran pilar. Volvemos outra vez a ese papel fundamental das mulleres cos fillos e ese ámbito do exilio nas que elas, digamos, son casi as reinas fundamentales, non? Ben. Eles van a estar informados de que todo está sucedendo, dos acontecementos artísticos que suceden en Coruña e durante os 40 anos de franquismo. Aquí, un pouco un elemento que, bueno, eu atopei de casualidade facendo un traballo de investigación para o que foi esta publicación do Instituto Cornide, do que eu, bueno, pertenezco. Hai unha correspondencia interesantísima, moi pouco coñecida, que está conservado no Arquivo Municipal da Coruña, que son unha serie de cartas, porque, claro, estes homes, estas mulleres, non había WhatsApp, non tiñan correo electrónico, entón eran grandes escribidores de cartas, escribían unhas cartas casi diarias, non? Ele escribe, Leandro Pita, cartas con un crítico moi importante de aqueles anos, que é José Luis Bugallal, e en esas cartas, bueno, va relatando, sería moi prolijo, podía leer os fragmentos de algunhas delas, pero va contando un pouco todo lo que es el escenario donde eles viven, como desde España les están mandando información, pero hai sempre un regusto de amargura, de dolor, e el chega a decir que, bueno, que ele é un republicano convencido e que mentras viva Franco el non vai a volver nunca. E, de feito, bueno, pues están a parella e os seus fillos enterrados en Argentina, ¿no? En Bos Aires. Bueno, isto é un pouco, non sei se me pasei, se non me pasei, isto é un pouco este escenario que eu quería contextualizar o ámbito de Amparo en este territorio tremendo do exilio América e o exilio tamén en outros países, pero neste caso o exilio americano. Así que moitísimas gracias e quedo a vosa disposición para calquera pregunta que querades facer. Grazas. Espera que salimos. Ui, que hice aquí? Perdón, ¿eh? ¿Qué? No sé.
sei como se sale. Tere, podo utilizar o taburete do piano para poñer unha caixa, Lorena? Podo utilizar o taburete do piano para poñer unha caixa que vai con recortes de cousas. Sí, sí, vale. A ver, que cheo saco entón. E polo aquí, vale? Ben, mentras vou de presentación. Bueno, vamos a continuar porque senón non nos vai a dar tempo e porque despois temos a intervención de Susana Cendán e tamén queríamos poñer a película de Granel, película hecha en casa con pelota e muñeca, que sale Amparo, e a ver se damos positado tamén o PowerPoint que fixéramos na Granel. Ben, Lorena, miña compañeira Lorena, vou-vos contar un pouco a súa trayectoria licenciada en Historia da Arte, nas especialidades de Patrimonio e Arte Contemporánea pola USC, conservadora restauradora de bens culturais, na especialidade de Pintura pola Escola Superior de Conservación e Restauración de Bens Culturais de Galicia. No ano 2001 pon en marcha o taller de conservación e restauración da Fundación Eugenio Granel e actualmente encárgase da área de coleccións do museo. Nos últimos anos está a traballar na reordenación e revisión dos fondos museográficos cun enfoque de recuperación tanto do exilio e memoria histórica como da figura de Amparo Segarra, o tempo que actualizanse os fondos dentro das lecturas do contexto contemporáneo actual. Lorena é coautora de artigos relacionados coa conservación preventiva, xestión de coleccións e montaxe de exposicións en revistas especializadas, como, por exemplo, del retorno a la musealización la Fundación Granel, reconocimiento de un legado patrimonial procedente de la diáspora, na USC do 2025. Un camino de ida e vuelta, el legado de Eugenio Granel, do ano 2017, ou los fondos de la Fundación Eugenio Granel, alma de un coleccionista surrealista, reflexiones sobre conservación e restauración, que é unha publicación da Fundación Granel do 2006, que é un regíster, experiencia na colaboración da montaxe da Lambert Art Collection en Labris no ano 2000 e ademais participou en encontros e charlas sobre a visibilización da profesión de conservador-restaurador e outras sobre as propias coleccións do museo, como Redescubrindo Amparo, a creatividade, cuestión de xénero, Somos Arquitecturas no ano 2024 ou Trastueque de nuestras lecturas no ano 2015. A profesión de conservador-restaurador no museo na USC no ano 2013, reto ante un patrimonio múltiple, exposición e conservación no Máster de Patrimonio da Universidade da Coruña do ano 2003. Ademais, o traballo de Lorena dentro do que é o Departamento de Restauración e Conservación da Fundación Granel tamén abrangue outras cuestións como o comisariado, entre os que destacan diferentes exposicións como Quilómetros de Conservación no ano 2019, a Conservación en Verde no ano 2021, Conservación Luz no ano 2018 e Instinto de Conservación no 2016, Eugenio Granel, Azares de Cin e Papel, do que se fixo unha publicación, por certo, que está na Fundación Granel, que podedes ver que esta é unha exposición do ano 2013 a 2021, e xa para rematar, Eugenio Granel, Pinceladas de unha vida, do 2018. E sen máis, presentación, Lorena, todo teu. Avanti. Moitas grazas. E aquí hai unha sorpresa. Sí, aí tenemos unha sorpresa para despois. É unha sorpresa moi bonita. Sí, porque somos un pouquiño performáticos algunhas veces, entón non nos pudimos resistir. Quería darvos as gracias a Eduardo e tamén o Consello por permitirme participar nesta xornada
e poder presentarvos os traballos que estamos facendo actualmente na Fundación. E tamén quería darlle as gracias aos meus compañeiros da Fundación que ao longo destes anos, como por exemplo Teresa e María, han estado recopilando todo o que é o archivo fotográfico, bibliográfico e documental da familia Granel, entre eles da figura de Amparo. Entón, para non enredar moito, imos ir facendo esta vez unha especie como de show para seguir vendo outros puntos de vista da figura de Amparo Segarra, a ver que vos parece, e logo xa imos comentando. Non? O que queríamos empezar era presentarvos unha serie de fotografías que apareceron no arquivo fotográfico. Entón, sobre elas, imos a argallar todo o que é esta pequena charla. A figura de Amparo Segarra dentro da Fundación evolucionou dende que en 1995 Granel fixo unha primeira selección de obras para a donación do que sería as pezas que conformarían o inicio da Fundación Granel. Non? Entre elas existían dúas obras que incluíu nun primeiro inventario e que son de Amparo Segarra, que serían estas dúas que temos aquí. Estas primeiras pezas, curiosamente, só foron dúas. Se o poñemos en proporción, Granel naquel momento doou á Fundación 230 obras da súa produción e tamén de outros autores surrealistas. E entre eles estaba Amparo. É interesante o feito de que recoñece a súa faceta artística da súa compañeira e dentro da corrente surrealista. O caso, quizás tal vez, tamén sexa como agradecemento a toda unha vida volcada en apoiar a trayectoria artística de Granel, non de Amparo. Foron únicamente dúas pezas, que son Bos días España, que é a que temos aí á esquerda co cabalo, e El tiempo se ablanda con el agua, que sería la que tiene el reloj. Son dos piezas que foron seleccionadas previamente por Manuel Guigón para la exposición Colas surrealistas en España, que realizaron na Diputación Provincial de Teruel en 1989. Entón, realmente, foi unha primeira exposición colectiva específica da técnica da collage. E participou tamén Granel. Estaban os dous. Tiña 74 anos, Amparo. A súa anterior exposición xa estaríamos falando alá polo 1952, como xa se mencionou varias veces, que era moito máis xoven. Nos anos 70, Amparo xa tiña unha produción propia e íntima, como estivos a comentar, no ámbito doméstico. Polo que podría, o millor, haberse doado algunha outra peciña máis, que son esas dúas, non? O caso é que un par de anos despois fixose unha seguinte donación que sí foi feita por Amparo, xa Granel estaba aí un poquinho maior, e nese punto douse cantas pezas? Unha máis, que sería esta que temos aquí, que ademais non tiña título. O sea que aí está, aí quedou sen título. Se seguimos tendo en conta que nese momento Amparo, na década dos 70, xa tiña bastantes pezas realizadas, pero quedaron ali digamos, na intimidade da súa casa e nos agasallos que lles facía aos seus amigos e demais. Entón, realmente a obra de Amparo
está dispersa, porque sí é certo que hai obra en coleccións particulares que se están, dende fai uns anos, intentando recuperar coa intención de chegar a facer un catálogo razonado completo da súa obra. O que pasa que imos paseniño a paseniño. Se seguimos coa andadura da Fundación, no ano 2007 que falleceu Amparo, é cando producese o que sería a gran doazón das coleccións da Fundación Granel. Foi un momento de locura total, porque, Granel tiña a vontade que foi asumida por Amparo de donar todo o material que había na súa casa en Príncipe de Vergara. Entón, ali en Madrid, a la que fomos, alrededor dunhas 3.000 pezas pasaron a incorporarse na colección do museo, pero pezas de todo tipo, o sea, pezas que estarían as obras da produción plástica de Eugenio Granel, pero tamén máis artistas allegados a él, obras de arte africano, por exemplo, obxetos personais, había un montón de material. E entre eles atoparíamos 114 colas de Amparo Segarra. Entón, todo iso vendría nese momento o Pazo de Bendaña, viría a Fundación Granel. É certo que dende que en 1989 houve esa pequeniña intrusión, por decirlo así, de Amparo nunha exposición, ao momento do 2007, onde xa estábamos ali na casa e xa había obra de Amparo enmarcada, porque estivera en exposicións propias, colectivas, tampouco moitas, 5 delas, alá por Madrid, por Benalmádena, por Lugo, en galerías, en centros culturais, empeza a haber unha pequena vontade por expoñer e por difundir e visibilizar a figura de Amparo, pero ainda é pequena. O bueno que nos permitirnos pois, que esas pezas xa tenas marcadas, que é máis práctico. Se seguimos vendo o percorrido de Amparo dentro da Fundación, Amparo foi para a Fundación unha benefactora, como vese polo feito de aceptar facer toda esa donación. Estivo ademais como patroa do museo, como presidenta, venía ás inauguracións, apoiaba os proxectos e, sobre todo, ese grosso que estamos falando da colección. Non só iso, senón que tamén nese movimento chegou a biblioteca e o arquivo de Granel. Estamos falando de un volumen moi grande de pezas, sobre uns 3.000 volúmenes, máis todo o material que hai de arquivo, que xa estiveron por aí rastrexando diferentes investigadores, por exemplo, Carmen. Claro, hai un potencial, Rosario tamén estivo con nos alí, hai un potencial de material interesante de ver. E ainda así, carecemos de certas fontes documentais que rematen, digamos, que dar o último espaldarazo o estudio de Amparo, que esperemos que algún día podan chegar ás nosas mans. No 2010 houve unha reforma grande do edificio por parte do consorcio que permitiu que pasaran de estar todas estas pezas e materiais nuns almacéns externos a poder telos no propio museo, con o cual facilítase moito o tema do acceso non só para nós, senón tamén para todos os investigadores, comisarios, que estamos encantados de que veñades a visitarnos. Entón, un poquinho foi como os puntos clave, xa que en ese momento, con esa reforma, ademais, a anterior directora, Natalia, que era filla de Amparo e de Granel,
decidiron facer como un homenaxe á figura de Amparo nunha pequena sala que a partir de entón xa é a sala Amparo Segarra, e nese punto onde comeza a haber unha programación de exposicións individuais sobre a figura de Amparo. Houve outro momento que xurdiu ante a necesidade de romper unha frase que estábamos un pouco saturados de escoitar. Cada vez que preguntaban quen é Amparo Segarra? Resposta, a muller de Granel. E ali quedábamos, todos moi ben. Que pasou? Que xa antes, se empezas a buscar nos recortes de prensa e demais, antes da propia donación, facías a mesma pregunta. Quen era Amparo? A compañeira de Eugenio Granel, actriz, pero xa está, non había moitas máis menciones a ela. Entón, chegou un momento que, como decía, estábamos como xa saturados desa frase e pasou un feito que foi que al ano 2018 nos tiñamos un preinventario do que había aí en Madrid e o Museo Iván colleu o interés en poder ter algunha das pezas que tiñamos nos fondos. Entón, houve unha venta que non foi tanto pola parte económica do que foi esa venta, senón polo feito de intentar impulsar máis a visibilización de Amparo por parte de institucións xa con certo peso, non só pequeñas exposicións máis modestas. Ese punto de inflexión permitiunos poder dar un pulo maior ao estudio da biografía dela a través da recopilación do material que tiñamos e a partir dese punto empezamos a ter, por exemplo, solicitudes de préstamo a outras instituciones, por exemplo, o que era a Fundación Canal, outra foi o CA2 de Móstoles. De feito, hoxe pola mañá chegounos outra solicitude de préstamo dun ministerio de Madrid para unha exposición en relación coa memoria histórica, a recuperación da memoria. Entón, empeza, pouquiño a pouco, Amparo a estar presente. Todo isto chegou ao punto de dicir, vale, temos que reordenar as coleccións, precisamos outro tipo de clasificación que non sexa máis funcional e, ademais, aproveitar ese punto para xa comenzar a falar dunha colección única e exclusivamente de Amparo Segarra, que esta división que vedes aquí, os fondos, o conxunto total de fondos, eses 3.000 fondos que alberga a Fundación, entre eles estaría a colección Eugenio Granel, a colección Amparo Segarra, a colección surrealista, a colección étnica e a colección de obxetos persoais. Que pasaba? Amparo estaba condicionado en inicio por esa donación que fixo Granel e estaba incluída dentro da colección surrealista. Esas 3 pezas que falábamos antes siguen estando aí na colección surrealista. Pero todo o demais, o volumen que chegou despois, era como que precisábamos ter esa diferenciación para poder seguir estudiando. Entón, se falamos únicamente, solo centrados na colección de Amparo Segarra, que realmente é o que nos interesa aquí, teríamos que hemos dividido en 3 partes, que son as que estamos estudiando. Ten en conta que todo isto estamos en ello, vai a cousa despacio. Por un lado está a colección de obra conxunta, que xa mostrou tanto Carmen como Rosario. Vou unas pasar así rápido, así al vuelo, porque realmente serían esas pezas de esa exposición iniciática da man tamén de Granel. A colección de collage, que ocorre o mesmo, podemos ir enumerando diferentes pezas, algunhas coincidimos, sei que gustaronnos as mesmas pezas,
que estarían, esta de aquí, por exemplo, a guerra, a peza da muller esclava, este sería o neno sonrí, Así se nace, que esta pequeniña que tedes aquí, ou esta que é patatatada, o sea, tampouco... Vedes que o humor de Amparo está presente neste tipo de pezas. Non me vou parar agora en detenimiento con elas, porque realmente o que quero é que teñades como unha panorámica así do que hai. Agora veredes por qué. O último apartado e a última colección, por chamala de alguna maneira, que temos agora e que queremos poñer agora en valor, é a colección de recortes. A colección de recortes comezou por este momento así de Navidad, vamos tomar unhas marquesas moi boas. Claro, isto levanos a un momento familiar. Se vos na casa, seguro que máis de algún lembrades ou tedes así un recordo de, na casa hai unha caixa de colacao, unha lata que ten dentro uns botóns, que ten dentro uns fíos. Hai outra caixa de marquesas de la viuda, non levamos patrocinio. Diste, bueno, pois nada, esta muller, que estaba moi interesada tamén polo tema da moda, pois pode ser que dentro tivera algo. E o que tiña eran recortes, que era o que comentaba tamén Carmen, pois tamén hai unha parte na biblioteca. En inicio, estos colas, a filla, mandounos á área de didáctica, que Eduardo viu en aquel momento que tiñan certo interés. Xa nos, cando estivéramos en Madrid, na Casa de Madrid, leváronos con nos tamén unhas carpetiñas que tamén tiñan recortes. Entón, andábamos todos aí un pouco coa mosca detrás da orella, en plan de dicir, bueno, que pasa con estos recortes que hai aquí? Poden ter algún interés para nós? Empezamos a abrir, empezaron a aparecer, pero colas, o sea, colas recortes e recortes e recortes e recortes. O sea, 867 recortes. Aí es nada, máis os que están na biblioteca e os que trouxemos a maiores de Madrid. Isto é o que queríamos presentarvos. É un pouco como curiosidade, pero un pouco tamén para deixar aí unha ventaniña aberta para unha cabala que temos na cabeza. Queremos ver o que é o proceso de creación dos colás de Amparo. Que pasa? Que nos pasa moitas veces aos historiadores da arte que temos así como un síndrome de queremos clasificalo todo. Precisamos clasificar isto porque es que isto non pode ser, temos aquí unha caixa con moitas cousas, precisamos clasificalos, por favor. E o mesmo pásanos aos conservadores restauradores, que en plan, vale, moi ben, que temos? Que material é? Que loucura é esta, por favor? Que pasou con iso? Pois pasou, entre outras cousas, que a parte desa caixiña que temos aí, temos outras na granel, que esperamos que veñades a visitarnos. Repítome moito, pero es que estamos aquí al lado, pero estaría xenial que poiderades vir velas, pero se non, despois, se os apetece, ao final, pois podemos ir vendo estes recortes que aquí, é que claro, non é o mesmo velo nunha presentación que velo físicamente. Non son as obras finalizadas, pero sí que danos unhas pinceladas de moitos temas que a veces que saíron sobre a mesa, tanto por parte de Carmen como por parte de Rosario, e tamén saldrán máis adelante con Edu. Bueno, aquí, en resumen, resumiendo, porque isto é moito lío, non? Pero o que quería era que vexades que dentro dun formato bastante accesible, aquí só trouxemos os pequenos, os máis grandes eran como uns 40 centímetros, vese moi ben como recortou, ou máis ben cortou, anacos de revistas que despois volveu a recortar, que logo
encolou. Entón, todo isto é o que explícanos este tipo de clasificación. Non? Temos obras inacabadas, obras nas que se ve como empezaba a intervir. E temos isto que vamos a facer agora unha pequena volta. Que pasa coas mans de Amparo? Nesta caixa de recortes había mans, pero mans de todo tipo, mans que estaban así, mans que estaban así, mans que estaban asá, mans. Estamos acostumadas, as mans de Amparo, como xa se me mencionou, estaban acostumadas a recortar. A destreza dunha modista, dunha costureira, que recorta patróns, telas, entretelas, fíos, e que une todo de novo con composicións que resultanos de moito interés se as levamos tamén ás lecturas actuais que estamos vendo. Entón, esa é un pouco esa idea, non? Que pasaba con ela? Que estaba acostumada a fragmentaba un material, creaba novas perspectivas espaciais e tiña unha destreza que lle facía sentirse cómoda co que é o recorte, e coas tixeiras e, por extensión, co colás. Non quere dicir necesariamente, obviamente, ela non tiña unha formación académica, artística, como estábamos comentando, que sepamos. O que é certo é que tampouco podemos o mellor dicir que non debuxaba, porque se pensamos, a poñemos no contexto do oficio de costureira e o oficio de patronista, incluso xa máis cara á moda e o deseño, porque ela tamén querían montar unha tenda de modas cando estivo no exilio, tiña unha actitude emprendedora. Seguramente soupera facer o que son os figuríns. Os figuríns ou o que sería unhas nocións básicas do corpo humano. Na caixa de recortes hai un montón de fragmentos do corpo humano. Feminino, hai modelos, todo iso estaría nesa lectura de intentar entender o porqué das cousas en Amparo. Aquí vedes, por exemplo, esta man, que sería un destes recortes que sacou dunha das revistas, que recupéranse agora neses 800 recortes. Estes serían vestidos que fixo durante a época do exilio. Entón, están aí presentes. E logo temos os ollos de Amparo. Amparo estaba acostumada a seleccionar e a agrupar, xa se me comentou no Carmen fai un anaquiño, e en parte é por ese traballo de arquivo que ela realizaba, non? Entón, claro, volvemos a dicir Amparo, a muller de Amparo, a secretaria de, ese afán de coleccionar, custodiar as pezas de granel, o material de granel, pero resulta que esta muller, que Amparo, tiña tamén unha faceta, que é unha faceta filatélica. Amparo era coleccionista de sellos. Entón, cando estivo en Guatemala, fixose socia da Sociedade Filatélica de Guatemala. É un dato curioso, pero aparte de ser curioso polo feito de dicir, vale, os coleccionistas de sellos teñen unha capacidade por seleccionar e por coleccionar pequenos detalles. Agrupan sellos de países, pero tamén temáticas. Todo encuadrado nun anaco de papel pequeno, pero que encierran moitos deses sellos unha esencia, unha idea, unha representación da historia da arte. Entón, ela miraba o mundo tamén dende ese punto de vista. É curioso, pero isto xa é curioso por outras vías, ahora veredes por qué,
como se chamaba ou como era o formulismo naquel momento, no ano 49, para falar de Amparo. Amparo Segarra, de granel. Entón, volvemos aí aos temas que estábamos ao principio falando. Todo isto que vedes aquí, claro, temos ese afán de clasificación, veñen a ser como un resumen así por riba, que además estou segura que se os vedes cada un coa vosa lectura ides a encontrar interpretacións diferentes a esos recortes, pero sería así como unha se facemos así unha chuvia de ideas, serían parte dos elementos que atopamos nesas caixas, nesos recortes. E moitos deles lévanos a escenas e momentos biográficos dela. Entón, bueno, pode abrirse por aí unha maneira de estudiar. Pois mira, hai paisaxes naturais, montañas, praias, selvas, mulleres con meniños en brazos, non ler así en plan de corrido, non nos durmamos. Edificios derruídos, escenas de guerras. Comentaba Rosario que ese momento en que Amparo escapaba de España un dos bombarderos alá en Monzó, o edificio, ela contaba que estaban nese edificio cando o bombardearon ela e o seu fillo, sae nun vídeo en Estados Unidos falando da Guerra Civil. Ela estaba ali, escapou. Realmente, esa memoria, ese remanente, estaba no seu contexto e na súa mente. Entón, nestes recortes aparecen moitas escenas de guerra, escenas de huídas, paisaxes con arquitecturas urbanas, camiños, estradas, puntos de fuga. Hai animais chuchando ou alimentando as súas crías, ou están bebendo, hai bebés, hai cativos. Esa sensación de dicir, bueno, non hai alimento, non hai sede. Aparecen tendidos eléctricos, torres, candelas encendidas, escenas de parellas, fragmentos, nubes, personaxes que están con vestimentas de outras culturas, reloxos, texturas, teas en cartaces, fragmentos. Parece que de primeiras falamos de Amparo e a veces falamos de mulleres espidas, mans, pernas. Masculino tamén hai, tamén ten pezas, espidos, vestidos de soldados, están de costas, o home como así nun segundo plano, non? Todo isto, claro, contaros así é como moi denso, por eso o de virnos visitar e poderlos ver en parte tamén vai por aí, non? Estes son algúns dos exemplos de eses fondos cos que ela traballaba. O sea, vese moi ben como traballaba con eses fondos que teñen moito que ver coas revistas que nese momento lía. Moitas, identificamos algunhas que son o País Semanal e o National Geographic. Entonces, o estilo que ten a revista tamén está condicionando o estilo dela a nivel estético. Pero claro, despois ela dalle esa segunda volta. Estes son uns exemplos rápidos, nos que se ve, por exemplo, o home no primeiro plano e a muller relegada no segundo. Esta peza estaría escollín polo feito que temos tamén o que poderían ser descartes, é dicir, hai unha peza, agora non lembro se puso Rosario ou Carmen, que, se vos dades conta, é este claustro. Entón, aí están, é dicir, é unha mezcla como de refudallos, de ideas que están aí latentes, non? Aquí xa sería nunha segunda parte onde ela está a traballar xa na peza, non? Aquí xa hai unhas cintas colocado, isto sería unha peza inacabada das que apareceron dentro das caixas. Entón, bueno, vou apurar un poquinho porque senón... E aquí temos o caracol. O caracol é un dos recortes que están na caixa, non?
Nos está acompañando un pouco na presentación porque como unha especie de símbolo da resistencia, da resiliencia, máis ben, do refuxio da constancia por parte de Amparo. E sigue o caracol e temos esta foto. Tras positivar o negativo que había ao principio de todo, non sei se lembrades, había unha imaxe dunha máquina de coser que era a dela, onde o cuadro de Granel, que aquí tamén está aí, e aparecía só a máquina do cuadro. Atopamos o negativo é un pouco como unha metáfora, como Amparo está entre esas luces e sombras, e o noso labor é intentar visibilizar, reflexionar, poñer en valor a figura de Amparo, que é o que queremos facer nestas charlas. E aquí a temos. Entón, Amparo vese claramente, está diante da obra de Granel, detrás queda a máquina de coser porque van moito, parécenos que va bastante da man do que é a produción dela, pero dende o punto de vista técnico, non tanto como Amparo. Seguimos, se ampliamos a imaxe, o que atopamos é que na primeira imaxe Amparo estaba con teas, pero nesta segunda imaxe, no mesmo sitio, está con revistas. Son revistas, seguramente, sexan figurines, sexan patróns, estamos intentando adaptar de cando é a imaxe, pero, bueno, nos está dando como un toqueciño a un pouco máis de por que se sentía cómoda ela co tema da collage, non? Todos estes detalles os estamos falando un pouco para poder exemplificar o tema da execución das obras. Entón, igual que se foran patróns, ela os ensambla, en vez de poñelos sobre unha tea, pois é sobre o papel para compoñelos. Engade dous soportes que podedes ver nos recortes que trouxemos, como se estivera entretelando unha tela, e colabora de elementos añadidos, pois, por exemplo, o caracol, como se tratara de botóns e demais. Estamos falando tamén dun certo estilo surrealista, con pinceladas de arte pop, pero tamén está esa parte de autobiográfica que estábamos a falar. Pezas como xa delas propiamente ditas e finalizadas, pois, como estas que están aquí, de necesito unhas tixeiras, as vacas estranxeiras ou o fin do estalinismo estarían aí presentes, non? Se volvemos ao que se estevou a falar agora, hace un anaco, do tema do contexto familiar, é dicir, ao que é a máquina de coser en diferentes formas, estaba presente na casa dos Granel durante toda a súa trayectoria, non? Entón, así, por facelo así un pouco rápido, queríamos facer un pouco unha comparación entre os fondos que temos de Granel de collaxes, que son 19, nada máis, e, sen embargo, de Segarra temos 113 colas. E ben, revolvendo no que estamos nestes recortes, e vendo un pouco a trayectoria dos dous, vemos que hai que son diferentes os intereses con respecto ao tema da moda, non? Granel interesase polo obxecto. O obxecto é o material das ferramentas, artigos de mencería, fornituras e telas. Entón, temos pezas de Granel onde directamente botaballe man o costureiro de Amparo, e nas súas pinturas ou nas súas construccións pois aparecen pois eses elementos, non? Ten unha imaxe cun maniquí. Esa parte é a que lle interesa, pero, sen embargo, en Amparo a lectura é máis por o uso das ferramentas e das imaxes e das técnicas da costura e a patronaxe. Digamos que ten moi visto xa a outra parte. Entón, son dous artistas que conviven no mesmo espacio, con un oficio que ha estado presente a nivel doméstico e que está aí para darlle as lecturas que vayamos vindo. Únicamente comentarvos así
dúas cousas co respecto á conservación. É curioso como Amparo si estaba preocupada en conservar o arquivo e a biblioteca e as obras de granel. De feito, nesta aquí abaixo que tedes é un lomo dun dos libros da biblioteca, onde outra vez con teas encoladas intenta que non vaya máis. Está volcada en granel, pero que a súa produción non é como que non pensa nela co paso do tempo. Entón, o que utiliza, vese que igual que ten esmero no que é a parte técnica do collage, o que son os encolados e os adhesivos, digamos que igual que ha seleccionado pezas moi interesantes, os adhesivos non os ha seleccionado nada ben. Tira dos recursos, igual que Granel utilizaba as cousas que tiña ela no costureiro, ela debía utilizar as cousas que tiña Granel por ali desperdigadas para facer os seus encolados. Entonces, elementos de adhesivos de PVA con cola blanca, adhesivos que poden ser o que nos agora chamamos o pegamento medio, que igual os suena, o que generan é que unha serie de alteracións, que algunhas xa son irreversibles, especialmente tensións e manchas que van a ter moi mal envejecemento. Curiosamente agora nos artistas de colas actuais sí que están preocupados no que é a durabilidade da súa obra. Amparo neste caso, pois non, realmente non era un tema que lle afectara. Imos deixalo por aquí, porque senón quedamos sen tempo. Moitas gracias. Voume... Escapo. Bueno, vamos moi xustos de tempo porque, como vedes, o tema dá para moito e claro, ás 8 teríamos que ter rematado, así que agora é o turno de Susana e despois a ver se nos dá tempo a facer un pequeno debate, por se queredes facer algunha pregunta ou algo, a ver se dou posto o PowerPoint, a ver se damos visto a película, non sei se nos vai dar tempo absolutamente a todo, porque é inviable, porque nos botan do Consello que pecha. Así que hai que o do tempo e tal. É que Lorena deu moitos datos importantes realmente e ademais está Mercedes, que foi tamén Mercedes estivo presente nesa doazón de Amparo cando se fixo todo, que é algo que se lembra esa xenerosidade que tivo Amparo da doazón cando Mercedes foi co alcalde a Madrid e se fixo a doazón no ano 2017 era que foi, bueno, foi xusto o ano que faleceu Amparo, pouco tempo antes de que falecera Amparo foi isto, non? Ben, vamos con Susana. Hola, Susana, moitas grazas. Hola. Susana é licenciada en Historia da Arte pola USC, doutora en Historia da Arte Moderna e Contemporánea pola UCM. Na actualidade exerce a docencia na Facultade de Belas Artes e no grao de Deseño da Universidade de Vigo. A súa trayectoria curricular alterna investigacións e proxectos curatoriais relacionados coa revisión da historia da arte dende unha perspectiva de xénero que pon en valor e reconsidera a individualidade das artistas nunhas condicións históricas concretas. Entre as súas investigacións recentes, citar Trenzar, Destrenzar, díxeno ben, relatos sobre el pelo en el arte y en la cultura, publicado en Goya no 2021. Ou Leyendo el surrealismo desde unha perspectiva feminista, Feminismos 2022. Ou Lo que el pelo dice de nosotras, publicado na editorial Dardo no ano 2023. A práctica curatorial, entendida dende o compromiso e a responsabilidade con temáticas que forman parte do interese social actual, inclúe, entre outros proxectos, como a rebelión dos xéneros, retratos, paisaxes e flores,
que se celebrou no Centro Torrente Ballester xa no ano 2009. Si me lembro perfectamente, ademais desta exposición. Así nos ven, así somos, a imaxe da muller na arte, Pinacoteca Fernández del Riego no ano 2016, a exposición que seguramente recordades, vos lembrades, de Almudena Fernández Fariña, no CEGAC, Pisando Charcos, que foi no ano 2023, e outras historias posibles, que foi unha exposición que se realizou no ano 2024 na Cidade da Cultura, que tamén era... E agora está na Coruña. E agora está na Coruña, que foi unha labor de recuperación importantísima tamén, e de... Bueno, grazas. Que estaba na inauguración. Unha exposición particular. Sí, e, bueno, por contarvos así a relación, tamén con Amparo, o traballo de Susana entronca con Segarra a través das súas investigacións académicas e curatoriais en Galicia sobre o papel da moda e o téxtil como ferramentas de transgresión artística nas mulleres da vanguarda. Como historiadora da arte, experta na conexión entre arte contemporánea, deseño textil e moda, Susana aborda unha faceta moi específica e vital de Amparo Segarra, o corpo e o vestiario. Amparo Segarra non só recortaba corpos de revistas de moda, xa falamos desto moito, para os seus collages, senón que tivo unha intensa trayectoria na interpretación teatral e na confección de vestiario escénico durante a súa etapa en América, como xa comentaron todas as ponentes. Susana, é o teu momento. Ademais, voume ceñir aos 20 minutos. Bueno, podes... Vou a cumplir. Bueno, moitísimas grazas, Eduardo. Non podes cronometrándote tan rápido, pero... Non, sou moi obediente, me dixelles 20 minutos e 20 minutos. Bueno, nada, pois moitísimas grazas ao Consello da Cultura Galega e tamén á Fundación Granel e particularmente a Edu Aliña por esta invitación. Vou a facer unha breve introducción sobre o marco histórico da colaxe para un pouco dimensionar adecuadamente a relevancia de Amparo Segarra. A colaxe xa sabedes que se consolida como técnica a comezos do século XX e que esta consolidación supuxo unha ruptura radical na creación artística por varios motivos. En primeiro lugar, porque rompe coa perspectiva tradicional, salientando a superficie plana da pintura. Por outro lado, a colaxe permite que materiais cotiáns, efémeros e sen valor estético sexan considerados materiais artísticos, abrindo a porta a un mundo cheo de posibilidades creativas, pero tamén conceptos novedosos. Por exemplo, xa non se fala tanto de crear como de seleccionar, ensamblar, ou como facía Matisse, pintar, como decía Matisse, pintar coas tesoiras. Por outro lado, a colaxe transmite, como acabamos de ver, as miñas compañeiras o matizaron moi ben, que permite unha multiplicidade de significados e diálogos inesperados, coas que inaugura unha narrativa, completamente nova. E, por último, ao incluir fragmentos de realidade, como podedes ver nesta colaxe de Amparo, extraídos de revistas, de xornais, etc., a colaxe aporta unha dimensión temporal cuxo resultado é unha imaxe non exactamente estática, senón todo o contrario, o rexistro dun tempo que, e isto creo que é importante, que conecta directamente coa experiencia do espectador. Como dicía Luis Aragón, que é un dos membros fundadores do surrealismo, a colaxe acomete a realidade cuns elementos que extrai da mesma coa única intención de volvelos na súa contra. Para Luis Aragón, a colaxe non era só unha técnica visual, senón unha forma de pensamento, que podía aplicarse a outras disciplinas como pode ser a literatura e, por suposto, o cinema. Cando se comeza a considerar arte a colaxe? Bueno, pois a colaxe non é unha invención da vanguarda, existe desde hai séculos.
Por exemplo, en Xapón xa se utilizaban papéis recortados e pegados para complementar manuscritos, estou falando do século X. Na Europa medieval, pois as láminas de ouro que se engadían, non? As iconas religiosas para realzar as figuras e unha cousa moi interesante que pertence como esta colaxe que estades vendo da época victoriana na que nos encontramos pois cunha serie de mulleres maioritariamente aristócratas de procedencia inglesa que comezan a experimentar coa fotocolaxe para ilustrar os seus álbumes de fotos. Nestes álbumes, que estaban destinados ao consumo privado, as mulleres victorianas superpoñían imaxes fotográficas con debuxos que elas pintaban e tamén con acuarelas, cuxo resultado, como podedes comprobar, rebosa creatividade, fantasía e, en algúns casos, pois, un humor bastante irreverente. Estas dúas imaxes que estades vendo son de Georgina Berkeley, que era unha aristócrata inglesa, cuxos métodos para incorporar fragmentos de fotografías en composicións extrañas e ao mesmo tempo cativadoras, na década dos anos 60 do século XIX, pois estánse adiantando en 60 anos as técnicas da colaxe surrealista. Sen embargo, serían os artistas de comezos do século XX, artistas como os cubistas, os Dada, os surrealistas, e xa máis adiante, na década dos 60 e os 70, o novo realismo francés, incluso arte pop, os que elevaron a colaxe á categoría de arte moderna. E esta obra de Picasso pois é unha das que se considera como o precedente da colaxe artística, como a primeira obra na que o colaxe forma parte pois da metodoloxía artística. O que está facendo Picasso é introducir un fragmento de hule que non é real, en realidade non é a rexilla dunha silla, é un fragmento de hule que imita a rexilla dunha cadeira, a maneira dos trampantoxos tradicionais, o cal tamén pois, nos fala dun tema interesante que non é tema deste debate, pero que ten que ver co que a ruptura da vanguarda pois, coa tradición non foi tan radical como nos fixeron ver, non? Por que? Porque os cubistas non só están utilizando temáticas clásicas como o bodegón, que é unha temática clásica da historia de arte, senón que tamén acuden á tradición dos enganos visuais, do barroco, en fin, que podemos dicir que máis que unha ruptura radical o que é unha continuidade, Fixadevos tamén que tipo de marco utiliza, que é unha corda pegada aos límites do marco. Dada recollería a semente que plantaron os cubistas co uso da fotomontaxe e é precisamente dentro deste movimento onde atopamos a un artista, Hannah Hawk, cuxas imaxes, cuxas obras sintonizan tanto procesual como conceptualmente coas colaxes de Amparo Segarra. Ambas artistas entenderon a colaxe como unha ferramenta de crítica social e política, como un medio para cuestionar os roles de xénero, utilizando fragmentos de revistas de moda e anuncios publicitarios. E xogaron coa fragmentación espacial e con imaxes desproporcionadas, con escalas desproporcionadas, para estimular o pensamento crítico. Nas colaxes da pantalla, as artistas coinciden na introdución dun elemento clave, que son as tesoiras, as cales non son só unha ferramenta de traballo, senón un elemento simbólico, incluso subversivo, co que fragmentan a realidade para reconstruíla desde unha perspectiva novedosa e, por suposto, crítica. Ambas utilizan as tesoiras coa mesma seriedade coa que o pintor trata o seu pincel. Cortan imaxes para cuestionar construcións culturais e políticas. Cortar serve igualmente para desmontar os discursos patriarcais relacionados coas capacidades das mulleres, as mulleres encasilladas como amas de casa, como nais, como esposas, E tamén para reflexionar sobre, isto se ve moito nas imaxes de Amparo, os estándares de beleza e o papel da muller como consumo erótico ou como consumo visual de carácter erótico, pero masculino,
Mesmo, incluso, poderíamos falar do vínculo das tesoiras coa contorna doméstica e a costura, non? Que ora, ao ver as imaxes que nos proporcionou Fátima, pois me reafirmo un pouco nesa idea, non? Revertendo a carga tradicional das tesoiras para transformalas, estas tesoiras, non, nun instrumento de insurrección estética e moi rupturista. Bueno, as análisis, polo menos as que eu tiven tempo de ver neste espazo que tiven para preparar esta conversa, pois estas análisis sitúan as colaxes de Amparo Segarra dentro da órbita surrealista. Tal vez, por lóxica, porque o surrealismo formaba parte da súa vida, do seu entorno familiar, das súas amizades, ou polo uso de elementos inconexos cos que crea realidades extrañas e cargadas de simbolismo. Bueno, eu particularmente, isto é unha idea que lanzo aí a ver que pasa, non? Teño dúbidas sobre a súa catalogación como artista surrealista, polo menos como unha surrealista plena. Digamos que máis que sonos ou derivas do inconsciente, o que transmiten, particularmente a min, as colaxes de Amparo Segarra é clarividencia crítica, é dicir, a capacidade para analizar a realidade de maneira profunda e obxectiva, moitísima ironía e unha maneira de observar o mundo sen o tamiz do mito co que soe caracterizar os traballos dos surrealistas. Bueno, tamén teño que recoñecer que me estou guiando máis polo que me transmiten as súas obras que polo que outros e outras expresaron sobre elas, non? Necesitaría facer, pois, unha investigación bastante máis precisa que, como a que fixo Carmen, por exemplo, que abarcase aspectos relacionados coas súas circunstancias personais, coa súa forma de pensar, coas súas aspiracións, non? Para afinar o relato. En todo caso, pois, que opinaría Amparo Segarra sobre a súa consideración como artista surrealista? Entendería as aportacións do surrealismo, non só as plásticas, tamén as literarias, as poéticas, non? Como actos radicais ou pensaría, aínda que fose polo baixo, que moitas das aportacións do surrealismo inciden na otredade, é dicir, na consideración das mulleres como o outro, como un ser secundario e inesencial en contraposición á condición do home como suxeito normativo. Se observamos esta colaxe de Amparo, vemos a metade dun corpo feminino que está espido de cintura para baixo, bueno, un pouco máis arriba da cintura, debaixo do peito, non? Mentres que na parte superior, a parte superior está composta do torso dun home de cor, non? Que está como adornado con complementos de procedencia étnica, non? Cunha das súas mans sostén unha guitarra e coa outra un cartón de ovos. A combinación de todos os elementos incítanos a pensar sobre a representación do corpo feminino, non? Corpos, como reza o título desta xornada, que deixan de ser obxetos pasivos para transformarse en suxeitos que interpelan a quen os observa. Bueno, tanto no caso de Hannah Hawk como de Amparo Segarra, ambas as dúas combinan nas súas colaxes corpos de mulleres occidentais, mulleres modernas, sacadas de revistas de moda, non? E que teñen parte dos seus corpos transformados, non? Pola inclusión de máscaras ou de referencias primitivas. Se tivésemos que extraer unha conclusión sobre os seus significados, eu diría que o obxectivo é visibilizar o tratamento das mulleres como obxectos exóticos. Fixadevos que nos dous casos, tanto na colaxe de Hannah Hawk como na de Amparo Segarra, as mulleres están despoxadas da súa identidade, non? Da súa individualidade, da súa identidade individual. En ningún caso poderíamos considerar estas colaxes como chistes fáciles. Conteñen tantos niveis de lectura que poderíamos seguir tirando da corda e falar, por exemplo, do uso interesado do primitivismo colonial por parte das vanguardas, adaptando aos seus intereses dende un punto de vista formal sen cuestionar a superioridade occidental ou a violencia incluso coa que se exerceu ese colonialismo, non?
Incluso a introdución dos ovos, no caso de Amparo Segarra, no espazo narrativo conecta a esta artista con outras críticas, moi críticas co surrealismo, non? Como é o caso de Leonora Carrington ou Remedios Varo, non? Para as que o ovo era, ademais, un símbolo de renacemento, un símbolo de esperanza, un emblema de coñecemento oculto, de alquimia e de poder feminino, en contraposición ás asociacións biolóxicas ou freudianas dos seus colegas surrealistas, non? Por exemplo, Dalí, non? Que tiña sempre ese mundo do subconsciente, non? De Freud, etc. Non? Bueno, o ovo, neste caso, é un elemento de sabedoría, de sabedoría ancestral, non? E tamén de transformación espiritual. Leonora Carrington, por exemplo, escribiu unha novela titulada O ovo, na que fala do seu simbolismo, do misterio e poder desta forma máxica da natureza que a veces non apreciamos, non? Na súa consideración, todas as satisfaccións, non? Que nos pode dar pois este alimento maravilloso, non? Ademais, tamén para Leonora era un elemento de alquimia e que incluso utilizaba como aglutinante nas súas pinturas a xema de ovo, non? Ela sentíase pois como unha cociñeira nun laboratorio máxico. E outro tanto podemos decir de Remedios Varo, a que pertence aquela pintura, fixadevos que a forma da pintura ten forma de ovo e isto non é algo casual, nin ten unha función decorativa, o que pretendía Remedios Varo era utilizar o ovo como a expresión dunha forma perfecta da que xorde todo o coñecemento. Bueno, en The Militant Muse, que é un libro que vos recomendo, se non o coñecedes, a historiadora norteamericana Whitney Chadwick non só explora o papel restritivo da musa, senón que pon en valor os lazos de amizade, a sororidade, non? Como falaba Carme, entre artistas extraordinarios. Fixadevos na portada que aparece Jacqueline Lamba Breton xunto con Frida Kahlo. Ambas se coñeceron nun viaxe que fixo Breton a México e ali fixeron moi boas migas e aproveitaron aquel tempo que pasaron xuntas pois para intercambiar ideas e tamén para poñer a caldo as súas respectivas parellas e a Bretón, concretamente, o que Frida Kahlo non podía tragar, non aguantaba, porque consideraba que era un tipo que tiña unha verborrea que a ela a sobrepasaba. Bueno, en fin, isto non o digo eu, o di Frida Kahlo. Bueno, Whitney Chadwick neste libro que é superinteresante pois explora eses lazos de amizade entre Leonor Fini, entre Leonora Carrington, entre Claude Cajón e Susan Malherbe, entre Valentin Penrose e Lee Miller, entre Frida Kahlo e Jacqueline Lamba, lazos de amizade que contribuíron a forxar os lazos o carácter destas artistas como creadoras independentes, como creadoras orixinais, non? Pero a realidade é que a relación das artistas surrealistas cos membros do grupo foron, xa desde un punto de vista creativo ou de carácter sentimental, moi condicionantes á hora de recoñecer a traxectoria de moitas delas. Por exemplo, Leonora Carrington confesa a Chadwick a súa frustración cando lle preguntaban, décadas despois, non, sobre a súa relación con Max Ernst, non? Cando ela respondía o seguinte: só foron 3 anos da miña vida, por que ninguén me pregunta outra cousa? Igualmente, Chadwick revela as confesións que lle fixo Roland Penrose, un dos representantes do surrealismo inglés, tamén dende un punto de vista teórico, non? E que era a parella de Lee Miller, e cando Chadwick o entrevistou para que lle falase sobre Lee Miller, recriminoulle o feito de que Chadwick quixese escribir un libro sobre mulleres surrealistas, díxolle que non debería escribir un libro sobre as mulleres porque elas non foron artistas. E iso a pesar de que Miller tiña tras de sí unha interesante carreira como fotógrafa, experimental tamén como reporteira de guerra, legándonos unha serie de tráxicas e ao mesmo tempo belísimas fotografías cuxa realización acabarían pasándolle factura tanto física como mental. En definitiva,
as artistas surrealistas trataron de desentenderse da imaxe arquetípica que lles foi asignada. Non eran musas, eran mulleres reais, con ambicións artísticas, con ambicións intelectuais, mulleres que parían, que enfermaban, que embellecían. Como afirma Simone de Beauvoir no Segundo sexo, a propósito de Breton, o mito da muller desempeñou un papel considerable na literatura de Breton, pero que importancia ten o mito na vida cotiá? Bueno, como conclusión, dicir que as respostas, que máis que respostas, o que me suxiren as colaxes de Amparo Segarra son moitas preguntas. É verdade que unha investigación profunda sobre a súa obra, sobre a súa traxectoria, pois implicaría un tempo e unha metodoloxía que eu particularmente non lle adiquei. E tamén teño que dicir que o que puiden ler ao respecto para dar forma a esta conversa, por exemplo, os textos de Manuel Guigón, o director do Museo Picasso en Barcelona, creo que o segue sendo, non? Xa non. Bueno, pois non me aportaron gran cousa. Mais ben, sí, reafirmáronme na necesidade de abordar a figura de Amparo Segarra desde unha perspectiva pois, que inclúa aspectos relacionados coa súa vida persoal, coas súas inquietudes, coa apreciación que tiña sobre a súa obra, se sentía apoiado, recoñecida, ou era algo que non lle interesaba, non? Ademais do contexto cultural e político ao que se referiron as miñas compañeiras. Bueno, en definitiva, penso que a clasificación de Amparo Segarra como surrealista pois pode que sexa só iso, non? Pois unha etiqueta que históricamente desconsiderou as aportacións das mulleres, cuxa trayectoria, das mulleres artistas, cuxa trayectoria pois merece unha investigación individual e única, non? Agora, afortunadamente, estáse nese proceso, non? Porque cada artista pois é única e a collage pois non é só pegar papéis, non? É un acto de reconstrución da identidade, non? Como ela ben entendeu, a través de fragmentos. E nada, xa acabei, mira que rápido, Bueno, grazas. Dá tiempo. Bueno. Bueno, e a mirar aos decortes. Pero tes que abrilo ti, por favor. Podo abrilo? Vale, están preparados, pero tedes que... Vale. Teresa, a película... O meu, non sei onde está o meu. Cal é esa? Esa. Sí, bueno. Bueno, porque aquí sale Amparo, que a... No, non ten son. Entón, así como a modo de despedida. Bueno, pues como Susana... Bueno, ahora vamos a ver película hecha en casa con pelota e muñeca, que é unha película surrealista de Granel dos anos 60, no que sale Amparo. Se poderamos apagar esta luz, porque non sei se ve moi ben. É xa para rematar, porque na única película surrealista de Granel na que sale Amparo. Ahora sí que non se ve nada, Sí, apaga. Apaga, se queres, Sí, porque se ve mellor, non? Bueno, e como non nos deu tempo, como a película non ten son, e como plantexaba Susana Cendán agora para rematar a xornada, ao final o que nos queda pendente son as preguntas, porque certamente sí que quedan moitas cuestións por resolver, pero que teríamos que facer outra xornada. Aí vai aparecer Amparo agora.
segundo. Ahí está. Bueno, pois moitas grazas a todas, moitas grazas a todos. Paula, dende a sección de arte contemporánea e creación, a todas e todos pola vosa asistencia, Carmen, Rosario, Lorena e Susana. E quedou pendente o debate, pero xa vistes que o tempo non deu para máis. Esperemos que ao final o interese polo que estamos aquí todas, todos e todes, é para que se reivindique a figura de Amparo, que é tan importante, e que teña ese lugar necesario ao marxe do que é o propio legado de Eugenio Granell, aínda que sea inevitable que continúen xuntos, non? Pero que esta é a idea que temos. E tamén é moi interesante o que as cuestións que facía Susana sobre a muller surrealista ou como se enfocou eso dende os discursos históricos, que debemos de plantexarnos se iso ao final se correspondía con unha realidade ou se metían as cousas en caixóns de calquera maneira, que creo que é un pouco tamén o que pasou. Pero, en fin, como non podemos levar a cabo o debate, hai unha cousa que me queda pendente, que falastes moito de Breton e non se nomeou moito a Marcel Duchamp e a súa parella, que estaban por aí moi relacionados cos Granell en Nova York e que son tamén como unha peza como moi clave dentro destas relacións, sobre todo porque, claro, Duchamp, con todo o peso que supoñía e con toda a relación que tiñan, de feito, hai unha peza na Fundación Granell que regalan Duchamp e a súa dona a Amparo e a Eugenio nunha cena, que é unha peza única que temos na colección.
No, son os trompos, que son 2 trompos, 2 peonzas, que despois Granel vai a facer unha película surrealista que se titula así Trompos, que é unha simple reproducción de movimento. Granel vai ter 4 películas surrealistas e logo vai a ter toda a produción de cinema experimental do que é pioneiro, que son outras 3 producións que tal. E xa agora sí que remato, achegadevos á Fundación Granel, porque se cumpriron os 30 anos o ano pasado, aínda se manteñen as exposicións do ano anterior, aínda non se cambiaron, e na sala Amparo Segarra está parte dos collage que fixo con os collage de Puerto Rico, están expostos agora que non se poden ver habitualmente, e tamén partes e outros colas de Amparo. Entón, que é un bon momento tamén para que vos acheguedes e poidades ver toda a produción. E nada máis, moitísimas grazas. Se vos queredes achegar a ver algún recorte, están aquí. Grazas por todo.